administración, a fenda salarial segue a ser unha realidade e aínda non se defenden igualmente os postos de traballo das mulleres que os dos homes. Hai vos exemplos de empresas onde os postos de traballo directos que destruye son eminentemente femininos e os que xera maioritariamente masculinos. É evidente que o compromiso sindical non é o mesmo se falamos duns ou doutros. Ademais, somos as mulleres as que lideramos as estadísticas de emprego temporal e parcial e no que atinxe ao traballo non remunerado, as desigualdades no reparto das responsabilidades repercuten negativamente sobre as mulleres que tamén sofren a carga derivada da redución do apoio ás necesidades de coidados. Non se ten avanzado o suficiente na posta en marcha de medidas de igualdade tanto no referido á legislación como á realización de programas concretos. Coa inacción dos gobernos non se avanzará na integración da dimensión de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres, cumprindo co seguimento das políticas e accións sobre as que existen competencias en relación ao acceso ao emprego, desenvolvendo políticas de integración e apostando pola igualdade real no ámbito laboral. A falta de vontade política é tal que medidas como a do permiso paternal obrigatorio que colocaría homes e mulleres en pé de igualdade ante o nacemento dunha crianza son hoxe case que utopías. Pois ben, a día de hoxe, só podemos constatar que pasou un ano e que xa van alá 160 anos de loita das mulleres do textil. Os números de homes con soldos superiores a 30.000 euros seguen a ser o doble que os das mulleres. As mulleres que non cotizan todo o ano é 4 puntos superior aos homes. A fenda digital en Galiza está en 4,3 euros anuais de media. O mapa, 4.300 euros anuais de media. O mapa da desigualdade salarial ordea as cidades galegas de maior a menor coa Coruña, a Cabeza, Vigo, Pontevedra, con 3.875 euros de fenda e, finalmente, Lugo e Ourense. No ámbito universitario, as cousas seguen igual. No último cuatrienio, as mulleres tituladas cobran de media 975 euros ao mes frente aos 1.150 euros dos seus compañeiros. A violencia machista arrecia e acada índices insoportables. A violencia disfrazada e oculta o invade todo e impide a construción dunha sociedade xusta e equitativa. En definitiva, reiteramos un ano máis o que pedíamos no pleno do ano anterior. Diante desto, a nosa obriga comprometernos nas presións ás institucións directamente responsáveis de poñer en marcha políticas que revertan a desigualdade laboral e social das mulleres. Por lo tanto, aprobamos o seguinte acordo, que é instar unha vez máis as administracións competentes a que, en base aos datos dos que xa dispoñen, deseñen as políticas que sexan necesarias para eliminar as desigualdades laborais das mulleres e as desigualdades sociais, prestándolle especial atención á conciliación dos dereitos laborais, á educación e igualdade e á loita contra a violencia de xénero, tanto explícita como oculta. Ben, por lo tanto, aprobamos por unanimidade esta declaración institucional e pasamos ao primeiro punto, que é a aprobación dos borradores das actas das sesións extraordinarias da sesión extraordinaria do 20/1 do 2017. Algúnha intervención? Se non hai ninguna intervención, apróbase por unanimidade e pasamos ao punto 2 da parte resolutiva, ratificación da súa inclusión por urxencia e, no seu caso, aprobación da proposición do Grupo Municipal do Benegar relativa aos danos causados polos temporais e as responsabilidades das compañías eléctricas suministradas. Sométese a... Sí. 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 Pero eso despois. Vale. Tratamos as dúas conxuntamente, se aproba a urxencia e, polo tanto... A urxencia de ambas, sí. Algún problema coa urxencia de ambas? Non. Ten a palabra a señora Gulías, entonces.
Ola a todos, moi bo día a todos e a todas. Para nós, para o Grupo Municipal do BNG, é moi importante a presentación desta moción. Consideramos que ten unha importancia, sobre todo, moita importancia debido aos últimos danos ocasionados polo temporal nos primeiros días de febreiro. É básico entender quen ten a responsabilidade dos danos producidos polo temporal e a quen lle competen as medidas de mellora e a quen lle competen a vixilancia e o mantemento das infraestructuras eléctricas para que non aconteza o que aconteceu nos últimos días. Estamos falando de cortes de luz, de familias que tiveron durante horas, días, incluso estiveron sin suministro eléctrico. Mesmo na nosa cidade houbo zonas que tamén permaneceron sen luz, como ben sabedes, e foi a nosa cidade unha das máis perxudicadas polo temporal. Debido a todo isto, nos consideramos que é básico que a Xunta xogue un papel capital ou fulcral na xestión destas cuestións. Dicimos isto porque a Xunta de Galicia limitouse solamente a facer unhas declaracións nas que instaba ou dicía que iba a empezar a vixilar ese protocolo que ten asinado coas eléctricas. Como ben sabedes todos, o noso país é produtor excedentario de enerxía eléctrica, mais, a pesar desta condición, non se ve recompensado por suministrar a todo o Estado español, mesmo exportar enerxía, sino que somos un pobo que pagamos máis cara a enerxía. Dicíamos que era insuficiente este protocolo porque simplemente advirte as eléctricas. Estas advertencias para nós son insuficientes e o que reclamamos son sancións. Debemos sancionar aquelas empresas que non cumpren as súas obrigas de mantemento. As infraestructuras eléctricas no noso país están nunha situación de deixadez absoluta. Polo tanto, compre que este seguimento non se faga solo despois dun temporal, sino que sexa un seguimento continuo. E, como dicía, é a Xunta de Galiza a quen lle corresponde exercer ese control, ese mantemento para evitar as situacións das que falamos. Sobre todo, o que lle compete á Xunta de Galicia é actuar con contundencia, sancionar e non terlle medo ás eléctricas. As eléctricas non poden dictar a política enerxética do noso país, en todo caso deberían ser as institucións e a Xunta de Galiza quen lle compete esa responsabilidade, subsanar as deficiencias. E por iso que pedimos o apoio de todas as formacións políticas para que se poñan ao lado dos veciños e das veciñas, para que lle exixan á Xunta de Galiza cumplir coas súas obrigas. Si moitas veces dicimos que presentamos mocións polo benestar dos galegos e das galegas, é o momento de reclamalo e de poñernos ao lado de quen queremos estar, ou ben das eléctricas ou ben dos veciños e veciñas afectadas. Por iso instamos ao Goberno galego a exixir as responsabilidades e establecer medidas sancionadoras ás empresas prestadoras de servizo. Tamén pedimos que se obrigue a estas empresas a unha auditoría da situación das liñas e a unha vixilancia completa. E, por último, pedímoslle que se preste apoio e asesoramento á veciñanza afectada. Ata día de hoxe non foi así e por iso que reclamamos con urxencia estas medidas e tamén agardamos que estas medidas sirvan para sentar un protocolo e unhas bases en futuras situacións deste tipo, porque é ben seguro que sufriremos este tipo de inclemencias moito máis adiante, e máis nada. Moitas grazas, señora Gulía. Señor Moreira, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Moi bons días. Ben, estamos de acordo con exixir este tipo de responsabilidades. Para exixir responsabilidades, primeiro hai que saber que o que pasou, por eso a Xunta de Galicia anunciou a apertura de expedientes informativos para analizar a situación das distribuidoras eléctricas nos numerosos cortes de luz que se teñen producido polo temporal que azotou a Galicia o primeiro fin de semana de febreiro. E o objetivo destes expedientes vai ser evaluar que efectivamente se as distribuidoras actuaron de forma adecuada, intentando repoñer os danos no menor tempo posible, evitando impacto tanto nos consumidores como sobre as propias actividades económicas, porque houve, sin dúbida alguna, moitísimas actividades económicas, negocios de industrias que resultaron afectados por estes cortes. Por lo tanto, estamos a favor de pedir este tipo de responsabilidades que xa se está facendo, pero, ao mesmo tempo, creo que temos que
que tamén ser exigentes con outras cuestións que quedaron sen atender durante o pasado temporal. E refírome particularmente á actitude da Diputación de Pontevedra. O pasado 1 de febreiro, a Dirección Xeral de Emerxencias emitira efectivamente un aviso de alerta por episodios de fenómenos meteorolóxicos adversos, fixando o nivel de alerta vermella e que acadaría a súa máxima virulencia a partir do xoves día 2, especialmente nas provincias da Coruña e Pontevedra. En Pontevedra cumpríronse a verdade que as peores previsións, acadándose rachas de vento de máis de 150 km/h, choivas, ademais, que en algúns sitios acumularon máis de 100 litros por metro cuadrado, que se provocaron cuantiosos danos materiais ao longo do todo o territorio da provincia de Pontevedra, entre os xoves e o domingo, como caídas de árbores, desbordamento de ríos, caídas de teitos ou outras estruturas ou desprendementos e taludes nas estradas. Moitos deles foron particularmente virulentos no Concello de Pontevedra. A provincia de Pontevedra, sin dúbida, foi a máis castigada, así o demostran as cifras registradas na Axencia Galega de Emerxencias, que a través do 112 registrou nesa fin de semana máis de 2.000 incidencias. E os concellos da provincia de Pontevedra víronse desbordados polas numerosas incidencias que tiveron que atender, non só para repoñer a situación dos bens de titularidade municipal, senón tamén para atender os veciños que sufriron ese temporal nos seus propios inmobles. E a Deputación de Pontevedra, pese a que coñecía con suficiente antelación as previsións do temporal con nivel de alerta vermella, e pese a que viu como cada día os danos provocados polo temporal ían en aumento en todo o territorio, a verdade é que non dispuso de un operativo especial de actuación aproveitando os seus propios medios, que os ten nin para as estradas da súa titularidade, nin para auxiliar os danos que se estaban a producir nos concellos da provincia. E durante toda a fin de semana que durou o temporal, o parque de maquinaria da Diputación de Pontevedra estivo pechado e coa maquinaria paralizada, pese a que se dispoñían de máquinas suficientes con capacidade para dar resposta a moitas incidencias que se producían. Camións grúa, camións motobomba, máquinas barredoiras ás estradas, balas excavadoras e un longo etcétera. Aínda que as incidencias nas estradas provinciais foron numerosas, tampouco estiveron activas todas as brigadas de mantemento e conservación de estradas provinciais, o que obrigou a que os efectivos que si estaban traballando tiveran que redobrar esforzos e tiveron que facelo, ademais, sen contar coa axuda que sempre lles prestou a maquinaria do Parque Provincial. Por lo tanto, nós propoñemos unha moción que, se o estiman oportuno, podemos plantexala como emenda de adición á súa proposta, ou se non podemos votala por separado, que sería a seguinte, unha proposta de acordo na que, como punto número 1, se insta ao Goberno da Diputación de Pontevedra a poñer en marcha un protocolo de actuación especial para facer fronte aos danos provocados por temporais, no que se dispoña da maquinaria e de demais efectivos cos que conta a institución provincial desde o primeiro momento en que se manifesten os danos. E punto número 2, pediría a Diputación crear unha liña específica de axudas aos concellos para paliar os danos dos temporais. Por lo tanto, esta nosa iniciativa queda dito que imos apoiar a súa e plantexamos facer unha emenda para facer unha proposta máis global e que conteña máis aspectos que inclúan a petición nosa na nosa moción. En caso contrario, pois a votaremos por separado. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todos. Desde logo non pensaba intervir aquí. A ver, isto é, os feitos obxectivos son os seguintes. De 9 brigadas que ten a Diputación estuveron continuamente traballando 7. Comprenderá que 7 traballando continuamente de 9 supón o máximo, ou por riba do máximo, do que se pode o personal traballar, non? Porque se conta 3 turnos. E, ademais, verá que houve xente que estuvo traballando 2 turnos seguidos e incluso máis, verdad? Por lo tanto, dificilmente se pode, digamos, aceptar o que se dixo. O único que demostra isto é o que levamos dito sempre, que é a connivencia absoluta e a dirección política do PP sobre o parque de maquinaria. O parque de maquinaria directamente avisouselle que actuara e despois de vaivens acordou que non, que estaba fora do horario. Vamos a ver o que resulta eso, digamos, en canto a expedientes e demais. Pero non foi a primeira. Debeu consultar con alguén do PP para non actuar, agarrándose a uns supostos dereitos laborais e cousas así.
Bueno, pois esa actuación do cual debían estar profundamente avergonzados, agora o PP faina con orgullo. O sea, dicindo que hai un problema serio que a Diputación estirou todos os medios ao máximo que podía. Ao máximo. Por lo tanto, eu creo que, de feito, creo que o seu grupo provincial saleu con esa cantinela e despois retirouna porque cando lle informaron os funcionarios de que estábase columpiando seriamente. Ben, e con respecto á segunda proposta, obviamente podemos discutir o que queiramos, pero que se sepa a competencia en emerxencias é da Xunta de Galicia e a Diputación fai o máximo esforzo por transferir fondos aos concellos. Evidentemente, podía non facelo e ter reservado un fondo para usar a dedo, como se usaba antes, ou para emerxencias. Non o ten. Entón, unha de dúas, ou ustedes piden que a Diputación manexa a dedo, como manexaba antes, uns fondos que podía, en todo caso, dedicar a emerxencias, ou que os reparta con criterios obxectivos. Non hai máis posibilidades, porque os fondos son os que son. Eu, francamente, creo que é unha iniciativa desafortunada que xa sei que andan con esa guerra por outros lados e, obviamente, non tería ningún sentido non votarlle a favor, nin tan sequera. Aquí acéptase todo, pero é algo presentado a última hora, do cual non temos nin copia, os distintos grupos, verdad? É que, é unha disputa para cubrir esa mal facer, por chamalo suavemente, que ten o PP como tal, con respecto ao parque de maquinaria, que é un conflito político, que todos o vimos, acabaron as eleccións, acabouse o parque de maquinaria. Que curioso. Que curioso. Mentre hubo as eleccións, viñas o mundo abaixo, co parque de maquinaria. Acabaron as eleccións, acabouse o parque de maquinaria. Que curioso. Pois había alguna dúbida de que é un conflito estritamente político, que non ten nada que ver. Eu creo que se debían máis ben estar caladiños con respecto a ese asunto e non axitalo. E outro, é un debate, digamos, que a Diputación poña medios. Porque non o Concello? Tamén o poña o Concello tamén, que poña medios, que o saque de outro lado. Que xa a Diputación non lle quero dicir o que vai ter que gastar en reparar os males, os problemas que tuvo nos viales. Non lle quero dicir o que vai ter que gastar. Pois eu creo que non é moi afortunado e debía informarse. Danlle mala información, danlle bastante mala información e creo que meterse nun debate deste tipo aquí no Pleno non ten ningún sentido. Nos vamos a votar en contra disso. Muchas gracias, señor Mosqueira. Señora Rey, ten a palabra. Gracias y buenos días. Yo estoy absolutamente de acuerdo con exigir responsabilidades a las eléctricas y también con obligarlas a realizar una auditoría de la situación de las líneas eléctricas en Galicia. Sin embargo, me surgen dudas en el punto número 2, en prestar apoyo y asesoramiento a la vecinanza, porque me gustaría saber quién lo va a hacer, quién lo va a pagar, si es con personal del Concello, si es una asistencia técnica. Y como el Instituto Gallego de Consumo realiza la misma labor, no sé si se va a conveniar con ellos, si es un apoyo a mayores o si directamente duplicamos competencias por algo en concreto que yo desconozco. En cuanto a la moción del Partido Popular, me faltan datos para manifestarme a favor o en contra. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Bo día. Creo que non está de máis instar ao Goberno galego a poñer no seu sitio as empresas suministradoras de electricidade. Dada a importancia do servizo, debería ser necesario pedilo, pero non é así como quedou en evidencia tras o paso do chamado tren de temporais que padecemos en Galicia nos primeiros días de febreiro. Cando a vítimas nos casos extremos, eses temporais deixaron cuantiosos danos no agro e na actividade industrial do país, pero tamén longos cortes de luz que lles tocou sufrir a milleiros de familias, nalgúns casos de ata 72 horas. Ocorre iso nun país cheo de saltos desde hai décadas e onde habería que ir a un plan de rescate de, polo menos, as concesións hidroeléctricas con máis de medio século de vixencia que foron outorgadas no franquismo e que están máis que amortizadas e que deberan reverter no patrimonio público. No canto diso, o que se fai é permitirlles a esas empresas aproveitarse de situacións como as destes días para triplicaren os seus beneficios. Un gran calote que ten moito que ver coa promiscuidade en que se envolven algúns políticos e as eléctricas. Non sería
ocioso lembrar aquí algúns nomes protagonistas dunha película que podíamos chamar Portas Xiratorias, e nas eléctricas con protagonistas que se chaman Ángela Cebes, Isabel Tocino ou Santiago Cobo, e agora na rede eléctrica de España, Arsenio Fernández de Mesa, un señor de Ferrol que non necesita do entroido para retratarse cun uniforme choqueiro de general do Ulla. Case dan ganas neste pleno de pedirlle que o invitemos a presidir o enterro do Rabachol a semana que ven. Esa promiscuidade de políticos e empresas explica os inxentes beneficios destas que, pola súa vez, se explican pola regulación do mercado grosista ou maiorista da electricidade, viciada de raíz polo que chaman prezo marxinalista, co que foi agraciado un sector tan vital e, por outro lado, privatizado, ao permitirlle fixar as tarifas ao consumidor a partir da enerxía de produción máis cara. Estamos a favor de pedir medidas sancionadoras ás empresas, unha auditoría das liñas eléctricas e a prestación de asesoramento aos damnificados. E a respecto da moción do Partido Popular que descoñecíamos ata chegar a este pleno, que se nos adiantou en parte o contido hai agora un minuto ou 2 minutos, vimos votar en contra, así que non se retira. Grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, aquí parece que estamos mezclando un pouco as churras coas merinas, porque non parece que casen moi ben esta proposta de emenda moción de urxencia que presenta o Partido Popular co que se discute no punto de orden do día. Nos anunciamos que, con respecto á moción presentada polo BNG, vamos a apoiala, porque nos parece absolutamente xusta. E en canto a outra, pois non podemos estar en maior desacordo, non? É dicir, dado que esta é unha moción diseñada como estrategia polo vicepresidente da Xunta e presidente provincial do Partido Popular e que só se pode calificar como moi desafortunada, señor Moreira. Deberían ter vostedes moito cuidado en presentar estas cousas, enterarse do que pasou en outros concellos para mellorar o seu argumentario, porque decididamente está claro que vostedes toda a política municipal non lle gusta nada. Non lle gusta nada, traballa máis ben pouco. Vostede trae aquí esta moción hoxe como un oficinista, non? Sen moita pasión, cumprindo un trámite para quedar ben cos seus xefes, a sabiendas de que non só vai a perder, sino que vai ter que escoitar algunhas cousiñas, non? Por lo menos por a nosa parte, non? Pero a vostede en realidad non lle importa, porque a vostedes todos plenos, pues, é un trámite que ten que soportar. E entón, bueno, en eso se parece un pouco ao señor Lores, a verdad. Mire, decreto 129/2015 de 8 de outubro. Bótelle un ollo, Eu lle resumo, pero bótelle un ollo. A vicepresidencia da Xunta de Galicia é o departamento encargado de xestionar as competencias en materia de protección civil e emerxencias que ten atribuída a Comunidade Autónoma, e especificamente a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior. Polo tanto, o señor Rueda é o único responsable da xestión da situación. Pero como na Xunta do PP son uns vagos, uns auténticos vagos, cando se trata de atender o interés público, pois pretende corresponsabilizar da súa competencia aos concellos e a Deputación, pero non habilita fondos para dar resposta aos danos. Tal é como lle corresponde, porque é a súa competencia. Os concellos e as Deputacións poden colaborar a partir da dotación económica correspondente, pero a responsabilidade, por norma legal, é da Xunta de Galicia. O resto son fogos de artificio. Vostedes os utilizan para desgastar ou para tapar a súa incompetencia. O que ten que facer a Xunta de Galicia é dotar de fondos suficientes e repartilos con criterios obxectivos, non como fai uns anos, cando tamén tuvemos uns temporales, e só se repararon os danos naqueles concellos gobernados polo Partido Popular, con criterios absolutamente irracionais. Por exemplo, se limitaban as axudas a aqueles concellos donde chovera máis de 80 litros por metro cuadrado, e se deixaba fora a concellos con maiores danos, pero que non cumplían con esa premisa.
Así, un exemplo, se chove na cabeceira dun río por enriba dos 80 litros por metro cuadrado, resulta que a ese concello lle corresponden axudas, ou lle correspondían axudas. Pero, se en outro concello que está máis abaixo do cauce chove menos de 80 litros por metro cuadrado, aínda que teña dados provocados polas escorrentías, pola suma de agua dos afluentes, etc., a ese non lle correspondía. Ese era o plan do Partido Popular que, ao final, só beneficiaba a concellos gobernados polo Partido Popular. Por lo tanto, o que deberían facer vostedes é preocuparse polos intereses deste concello en lugar de facer de mamporreros do señor Rueda e da Xunta de Galicia. Vostedes saben que os concellos e a Diputación poden axudar a resolver o problema, pero non poden financialo. Isto é cousa da Xunta, que é a que recibe os cartos do Goberno Central. Vostedes pretenden desviar competencias aos concellos, pero sendo tales económicamente. E utilizan a desgracia para facer oposición. E xa que o seu grupo na Diputación non mostra moita capacidade para facer nin oposición, nin isto, nin ninguna outra cousa, ao señor Rueda non lle queda máis remedio que recurrir aos grupos municipais para facer o que non saben facer na Diputación. O seu grupo, o que non sabe facer na Diputación, o traslada aos grupos municipais. E iso é un pouco triste. De feito, vostede sabe que algúns compañeros seus, algúns concellos, se negaron a presentar esta ocurrencia porque teñen 2 dedos de frente e se teñen que enfrentar cos veciños todos os días e os veciños saben exactamente a quen lle teñen que exixir as responsabilidades. Mire, señor Moreira, a Diputación de Pontevedra, mal que lle pesa a vostedes, está a facer un bo traballo. Por enriba do que lle é exixible, non só neste asunto, senón en outros asuntos, en moitos máis asuntos. Nunhas condicións moi complicadas, porque durante máis de 30 anos houve un goberno de PP na Diputación e deixou unha inundación de desfeitas. A que hai que engadir que a nula colaboración por parte da Xunta de Galicia que o único que fai é alborotar o galiñeiro, que é ao que veñen vostedes hoxe aquí. Por lo tanto, eu lle pediría que, dentro da responsabilidade que lle corresponde como membro da Corporación de Pontevedra, retirara esta moción de urxencia, se centrara no que é a labor de oposición dentro do Concello de Pontevedra e se deixara de facerlle o traballo de recadero ao señor Rueda e valorase máis o traballo que se está facendo dende a Diputación Provincial. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, falamos de moción de urxencia, pero hai que decir que esta moción se presentou xa o pasado xoves e nos dábamos por fito que tiñan recibido copia, porque cada moción que se presenta se traslada copia a todos os grupos. Non é unha moción presentada ahora mesmo pola mañán, sino que xa leva desde o pasado xoves. Por outra banda, señor Fernández, non tiña pensado referirme a vostede, pero xa que o reclama, pois vamos a dar un pouco de publicidade en prime time, como di o representante da Marea. Pareceme ben que vostede ahora, pois, eu, se teño a oportunidade de falar coa señora Silva, lle direi que usted se preocupou por ela e pola Diputación e que dixo que hai cousas contra a Diputación que non se poden tratar no pleno do Concello de Pontevedra. Por lo tanto, bueno, espero que o teña en conta a partir de agora a señora Silva e a Diputación de Pontevedra, posto que todo agora, a verdade é que vostede non pintaba moito para a Diputación, para o seu partido. Pero, en todo caso, señor Fernández, cando hai unha desgracia pública, mire, hasta os veciños sacan compresores, sacan bombas para axudar aos veciños. O sea, todo o mundo se solidariza e todo o mundo colabora. E o que non é comprensible é que haxa medios públicos dispostos e que non se utilicen. O señor Mosquera acaba de dicir aquí que había 9 brigadas e solamente traballaron 7. Claro. Entón, había 2 que non estiveron traballando. Isto quere dicir que non se estiveron optimizando todos os recursos. E insisto, visiten vostedes as parroquias, visiten os lugares, os veciños todos se solidarizan. E se hai que axudar a un veciño, se axuda. Pois, pero a Diputación parece que non quere colaborar, que non quiso colaborar. Antes había aquí unha abundancia de mocións contra a Diputación pedindo cousas a veces sobrenaturais e agora que estamos unha cousa tangible que afecta aos veciños, non só de Pontevedra, senón de toda a provincia, que había recursos para poder utilizar e non se utilizaron, resulta que agora lles parece mal que, digamos, oiga, tiñan vostedes brigadas para beneficiar os veciños
e non os utilizaron. Eu creo que eso sí que é un despilfarro de recursos públicos, porque o gasto corrente está pagado e vostedes non utilizaron eses recursos e podían estar en uso para todos os veciños. E pola nosa banda, bueno, danos moita mágoa que non queiran aceptar esta moción. Nós sí que imos aceptar a súa, a pesar de que xa está funcionando, xa se están abrindo expedientes ás compañías eléctricas para solicitar información, e no seu caso se sancionará, todo con arreglo a dereito, pero lamentamos que vostedes poñan por riba protexer a Diputación de Pontevedra por riba dos intereses dos veciños, non só de Pontevedra, senón de toda a provincia. Pareceme lamentable, pareceme triste, porque non estamos pedindo que se contraten novas brigadas, sino que estamos dicindo que as que xa hai, que se utilice. E, señor Mosquera, aclárese, se había brigadas funcionando, e logo di por outro lado que eso obedece a directrices políticas, aclárese vostede mismo, porque está recoñecendo unha cousa e a súa contraria. Eso non pode ser. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Moreira. Señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Nada, 4 cousiñas moi rápidas. A primeira, agradecer o apoio dos grupos que van a apoiar esta moción. A segunda é máis lamentar unha actitude. Nos lamentamos moito que esta moción se convirta nun pim-pam político. Nos vimos aquí traendo unha moción para pedir responsabilidades ás compañías eléctricas e que outros grupos utilicen para facer un debate político que non ven a conto, pois, aparte dunha perda de tempo, parecenos inadmisible. Logo, relacionado con isto, hai unha terceira cuestión. Nos falamos de abuso e neglixencia das compañías eléctricas e de pasividade da Xunta. Da pasividade da Xunta de Galicia a quen corresponde controlar os abusos das compañías eléctricas. Señor Moreira, non é certo que se abran expedientes, estáse pedindo información, vale? Eso non é abrir un expediente aínda. Creo que vostede coñece os procedementos administrativos e sabe diferenciar estes dous extremos. Polo tanto, aparte de pedir información, solicitamos que sexan con medidas contundentes. E parécenos ben que se faga esta auditoría, pero nos exiximos que se fagan auditorías de mantemento para evitar que se chegue a estes extremos. E, por último, un cuarto punto, que dicirlle que as brigadas tamén descansan, que é algo que creo que no Partido Popular aínda non saben. É un vicio que teñen e un dereito laboral conseguido dende fai anos pola clase traballadora. Grazas, señora Gulías. Entón, sometemos a votación a moción do BNG. O Partido Popular non retira a súa, polo tanto, sometemos a votación tamén. Sometemos primeiro a moción do BNG, votos a favor da moción do BNG, votos a favor todos, non? Unanimidade. Moción do Partido Popular, votos en contra. Non, que xa estén... Sí, 12, 3, 15, 2, 17, sí. Abstencións, unha, votos en contra, a favor, perdón, 7, rexeítase por maioría. Ben, pasamos ao punto número 2, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular en relación á instalación dun parque infantil na contorna da Rúa Médico Ballina nos terreos do falso túnel cedidos por Adif. Señor secretario, ten a palabra. Bos días. Presente asunto determinouse favorablemente por unanimidade na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos deste mes. Moitas gracias, señor secretario. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e bo día a todas e a todos. Como ben saben, pola moción que presentamos e por las dúas notas de prensa que fixemos a semana anterior, hoxe traemos aquí unha moción sobre o tan demandado Parque de Médico Ballina.
Como saben, os vecinos da contorna levan máis dun lustro reclamando que se actúe e reclamando un parque infantil e unha zona e área recreativa nas súas inmediacións. Isto é algo coñecido polo BNG, toda vez que o contemplou xa nas súas famosas 90 medidas para facer nos 100 primeiros días de goberno, que a día de hoxe sigue sin cumplir. Como ben saben, isto rematou nunha asamblea veciñal en novembro do ano 2015, onde o señor Bará e a concelleira Pilar Comesaña comprometéronse a facer a obra en canto estivera se fixera efectiva a cesión dos terreos por parte de Adif. Neste sentido, o concelleiro Luís Bará fixo reclamacións insistentes a Adif para que acelerase a cesión. Era a excusa que se poñía aos veciños que non estaba feita a cesión e cando se fixera efectiva se actuaría. A cesión fixose efectiva o 17 de marzo de 2016 e, para a sorpresa de todos os veciños e tamén dos aquí presentes, non había absolutamente nada preparado para actuar inmediatamente. Si estaba presupostado, se había cartos no presuposto, acabamos de observar como hai 5,4 millóns de euros de superávit, dos que unha mirande parte destes millóns sen utilizar son responsabilidade da Concellería de Área, Mobilidade, Obras e Servicios do señor Luís Bará, a parálise na que está sometendo a súa área. Aquí que tanto lle gusta a xente falar de cancións, de películas, o señor Bará chamanlle como aquela canción de Manu Chao, o desaparecido fantasmanos, e onde está. Ben, a hemeroteca está chea de anuncios, señor Luís Bará, sobre a tan demandada obra na contorna Médico Ballina. A cesión efectiva, o convenio da concesión con Adif, xa di vostedes, e xa queda constancia das conversas que mantiveron na Comisión de Seguimento das Obras do AVE, e incluso recolle no articulado no que di exactamente que o Concello de Pontevedra ven mantendo conversas co Ministerio de Fomento en orde a facilitar a utilización da zona como uso de espacio libre e tránsito ciclista, así como uso viario das partes de superficies, etc. Xa está contemplado todo o seu uso en toda a súa totalidade, non só en 1.200 metros cuadrados, señor Bará. Condiciones de utilización. A zona destinada a falso túnel terá exclusivamente un uso de espazo libre, que habilita tamén usos similares, como o do parque ou xardín, nos que se admitirá tanto uso recreativo e de tránsito penil como o de circulación de bicicletas. Quero dicir con isto, porque vostedes hai un rol de prensa a dicir que estaban traballando nun proxecto sobre 1.200 metros cuadrados, cando a cesión efectiva é sobre a totalidade. A totalidade son exactamente, señor Luís Bará, 2.681,80 metros cuadrados. Quero dicir con isto que non imos admitir que vostede presente un proxecto reducido, un proxecto sobre menos da mitade do espacio que se cede. Non é ao que se comprometeron vostedes en Asamblea Veciñal Aberta, e nós traemos aquí esta moción para que dunha vez por todas se encargue o proxecto, se redacte o proxecto sobre a totalidade da cesión efectiva sobre o falso túnel de Médico Ballina. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Aval. Señor Bará, ten a palabra. Ou hai algunha petición anterior? Señor Puentes, ten a palabra. Sí, moi bo día, señor alcalde. Sí, moitas grazas. Os veciños de Médico Ballina levan tempo reclamando unha zona de xogos infantís. Demanda que ven desde fai tempo. Adif tamén cedeu terrenos na zona de 12 de novembro e vostedes anunciaron que saían facer un skatepark. Onde está ese skatepark? Política de propaganda ou realidade de xestión municipal? Vostedes reaccionan cando os restos dos grupos municipais fanse eco das necesidades da cidadanía e presentan propostas. Nese inte sacan o argumentario de anuncio que imos facer. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Bará. Señor Iván Puentes, ten a palabra.
Moitas gracias novamente e bo día. Bueno, anunciar o noso voto favorable á moción, igual que xa fixemos na comisión informativa, e simplemente recordar que, efectivamente, a cesión por parte de Adif está feita de hai un ano. Na comisión informativa que tivemos hai un ano tamén aproximadamente, xusto despois desta moción, se nos dixo por parte do Concelleiro de Mobilidade que non só se iba a facer a actuación de Médico Ballina, que era prioritaria e estábamos todos de acordo, sino que tamén na seca se iba a abrir inicialmente simplemente para que os veciños puderan transitar, e na pasarela de 12 de novembro se planteou aquilo do skate park, se fixeron as roldas de prensa, puxeronse algunhas imaxes incluso virtuais de como quedaría a zona, pero sí que estivemos tamén todos de acordo en que eso, en fin, despois do de Médico Ballina se podería facer, pero que había unha actuación prioritaria que ademais ten que ver con algo importante que é a seguridade vial na contorna, que era como mínimo construir a beirarrúa que comunicase a zona da cidade de Pedra coa actual pasarela que xa está urbanizada. Entón, claro, vemos que un ano despois nin o de Médico Ballina é unha realidade, nin esa mínima mellora da seguridade viaria en 12 de novembro é unha realidade. Eso sí, van 9 roldas de prensa, non sei cantas imaxes, non sei cantas ideas propostas, pero nin hai proxecto, nin hai obra. Por lo tanto, imos votar a favor, porque aínda que xa en numerosas ocasións esta corporación e os diferentes grupos políticos nos puxemos de acordo en que era unha actuación prioritaria, un ano despois non hai nada feito. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Baratorres, ten a palabra. Bo día. Moitas grazas. Agradezo yo ao Partido Popular que nos recorde que temos 4 ou 5 medidas das 90 sen cumprir. Tamén me gustaría que falase de todas as que non estaban nesas 90 que tamén se desenvolveron. É dicir, que superamos ampliamente o previsto. Con respecto a Marea, non sei se a súa intervención forma parte dese chamamento a un acordo, a un entendemento entre os dous grupos. Espero que sí, que vaya nesa dirección. En fin, eu o que quero verdadeiramente hoxe é saudar efusivamente, darlle a benvida ás propostas da oposición, porque vexo que, sobre todo no caso do Grupo Socialista e do Grupo Partido Popular, tiveron unha auténtica conversión. Unha conversión en tempo récord de 2 meses. Fai 2 meses, no mes de decembro, no debate dos orzamentos, presentaron unha batería de enmendas de reducción de partidas de investimento, fundamentalmente cuestións relacionadas co capítulo 6, en equipamentos, en accesibilidade urbana, e, curiosamente, nese debate de orzamentos non fixeron ninguna proposta para o parque infantil de Médico Ballina, nin para 12 de novembro, nin para a seca, nin para todas estas cuestións que agora lle preocupan tanto. E agora vemos como xusto no mes de febreiro vostedes presentan unha batería de mocións que, así sumando estimativamente, teñen unha previsión de investimento de alrededor de 10 millóns de euros. É dicir, que vostedes fai 2 meses pedían reducir o orzamento de investimentos en 4 millóns de euros e agora presentan as mocións para facer obras inmediatamente en todos os barrios, que son todas superurxentes, por 10 millóns de euros. Ben, eu quero saudar este novo tempo de propostas, de iniciativas en positivo, e agardamos, ademais, que cando se discutan as propostas orzamentarias do Goberno para poder levar a cabo todos estes investimentos que vostedes voten a favor. Con respecto ao tema dos espazos de xogo infantil, xa lles explicamos na comisión correspondente que no inicio do mandato, no segundo semestre de 2015, fíxose unha avaliación, un estudo da situación de todos os parques infantís que hai no Concello, que son preto de 50, e, sobre todo, para avaliar as necesidades máis urxentes de mellora, de ampliación e de dotación de novos parques. Ao longo do ano 2016, fixéronse traballos de arranxo en cuestión, sobre todo, que teñen que ver coa seguranza e coa accesibilidade. Tamén se fixeron actuacións de ampliación e de mellora en parques como o de Barcelos ou Monteporreiro, que se vai rematar justamente agora unha actuación de ampliación, por certo, que se esgotou completamente a partida para parques infantís, non quedou nada, utilizouse na súa totalidade. E tamén se fixeron, están en marcha, distintas melloras en parques infantís tamén nas parroquias. A partir de aí, nese estudo de novas necesidades, o que detectamos é a necesidade de crear un novo gran parque infantil urbano no centro da cidade, concretamente na zona de Campolongo, para completar
a rede de grandes parques urbanos coas Palmeiras e Barcelos e tamén de completar a mellora do equipamento dos parques infantís nos barrios, incluindo aí a zona tamén de Médico Ballina, porque o único parque que temos nas proximidades é o do Pasarón, é un parque claramente insuficiente para atender todas as demandas que hai na zona, e ao mesmo tempo estamos traballando tamén na dotación deste tipo nas parroquias. Con respecto a Médico Ballina, o que fixemos foi analizar as posibilidades derivadas dos espazos cedidos por Adif, tendo en conta que son prácticamente 3.000 metros cuadrados que están ademais divididos en varias zonas, o que decidimos é priorizar a zona de terra que está saindo cara a Santiago a man dereita, que ten unha superficie aproximada de 1.700 metros cuadrados, onde acordamos aí facer o equipamento infantil demandado polo barrio, deixando para próximas actuacións as cubertas de formigón do falso túnel, que nos parece que neste momento non é unha actuación tan prioritaria, porque con ese terreo entendemos que se dá resposta a esa demanda plantexada. Polo tanto, o que estamos tramitando é un proxecto para facer un parque infantil, xa o anunciamos outro día na comisión informativa, cunha superficie aproximada de 1.200 metros cuadrados, que ten un orzamento estimado de 90.000 euros, e que consensuaremos tamén coa veciñanza, coa asociación veciñal do barrio nos próximos días para poder xa contratar o correspondente proxecto. Polo tanto, imos votar a favor desta iniciativa porque coincide coas tramitacións e coas actuacións que está levando o Goberno Municipal. O que sí, o que non imos, desde logo, estar de acordo é que nos digan que superficie ten que ter ese parque infantil e canto diñeiro hai que gastar, porque por vostedes gastaríase toda a partida neste parque e despois non quedaría diñeiro para facer outros, entón dirían que non se fan nos outros sitios. E con respecto á parcela que se fixo referencia, bueno, por certo, que ao longo do ano 2016 xa fixemos varias obras na contorna deste parque para mellorar tamén a seguranza viaria e a accesibilidade tal como nos comprometemos coa veciñanza do barrio. Con respecto a 12 de novembro, fixos un deseño da parcela, estamos traballando na redacción do proxecto e nese deseño que se fixo non está previsto crear esa beira rúa da que se falou nesa comisión, senón que os técnicos aconsellan resolver a mobilidade peonil e ciclista a través doutra fórmula que conleva a actuación en toda a parcela, por iso non se fixo esa actuación. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Señor Abal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Vamos a ver, señor Bará, eu entendo que vostede ten unha difícil justificación aquí hoxe no pleno e non sabe como sair deste atolladero no que está se metendo vostede, está metendo o todo o seu grupo. Como pode decir que non hai cartos cando estáse presentando o superávit e dice que hai 5,4 millóns de euros superávit? Como pode facer esa afirmación? Como pode decir que non fixemos alegacións aos orzamentos sobre inversións cando vostedes han deixado de executar 7 millóns de euros só en inversións, 7 millóns de euros. Estamos dicindo que executen o que vostedes orzamentaron. Gasten os cartos que teñen, ni máis ni menos. Señor Bará, tamén dixo vostede que utilizouse toda a partida de parques infantís. Mentira, mentira. Señor, fale co señor González Carballo, que en este pleno, neste mismo pleno, señor Bará, neste mismo pleno, ven unha modificación de crédito na que se dá de baixa por 75.000 euros a partida de parques infantís e Campolongo. 75.000 euros danse de baixa hoxe neste pleno, señor Bará. Entendo a súa postura, non sabe como poder explicar todo isto. E agora di que vai actuar en 1.200 metros cuadrados. Non é o que lles contou os veciños en asamblea veciñal en novembro de 2015. Ali os vecinos xa lle pediron canchas de fubito, canchas de baloncesto, no formigón. Nós queremos un proxecto, non queremos que estén 2, 3 veces actuando na mesmo sitio. Sempre xa é máis caro, é mellor un proxecto único, un proxecto global, que abergue todo o espacio e dunha vez facelo. Non estar parcheando a seguido, como está facendo en Barcelos, como fixo no entroque de Benito Corbal con Coberro Fiñán, ou como está a facer en Cruz Gallaste de Castelao, sempre xa é máis caro e perxudica os veciños. E lembrolle, estamos exixindo o que vostedes tiñan orzamentado no ano 2016 e por eso, noutras cuestións, nos negociacións dos orzamentos non se incluíron estas partidas, señor Bará. 7 millóns de euros en inversións, 5,4 millóns de euros superávit. Cando vayan por aí aos veciños e cando vayan por rural e lle digan aos veciños o Concello non ten cartos, como lle explican que teñen 5,4 millóns de euros superávit, señor Bará? Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Abal. Señor Puentes, ten a palabra.
Sí, eu, a verdad, non sei, debo ter unha concepción rara da política na que a oposición fiscaliza o goberno e fai propostas, pero igual son un bicho raro eu e entendín mal isto da política, en fin, cando decidín participar nela, non? Pero vamos, creo que o máis lógico, o que máis sentido común ten. En todo caso, efectivamente, as obras que se están propoñendo forman parte, tanto nestas como na outra moción que está registrada do Grupo Socialista, forman parte das propostas que o BNG entendeu asumibles para este mandato desde o primeiro momento, incluso para anteriores mandatos, porque algunhas delas forman parte de roldas de prensa e de proxectos de anteriores mandatos que se iban a facer xa e seguen sen facer. Económicamente, hombre, nos fala vostede, cuantificou en 10 millóns de euros prácticamente todo o que propoñemos, pero efectivamente se teñen unhas contas as que teñen superávit, un superávit tan importante como decía esta semana na prensa algún membro do goberno municipal, se ademais, tal e como dio o informe de intervención o ano pasado, o capítulo de inversión quedou nun 55% sen executar, pois, oye, músculo teremos para facer obras, máis cando, insisto, forman parte das súas prioridades por tal e como teñen recoñecido, non? E ademais nos din que todas estas obras ou ben a través dos 10 millóns de euros, dos 10 millóns e pico de euros que temos coa DUSI, ou ben a través de fondos propios van a ser perfectamente executables, pois non sei cal é o problema en que desde a oposición pidamos que se fagan cousas de sentido común como esta. E, por certo, nas enmendas do Partido Socialista aos orzamentos que aprobaron vostedes co Grupo Municipal de Marea Pontevedra, cos futuros socios de goberno, non hai ningunha emenda do Partido Socialista na que se pida unha reducción do capítulo 6, simplemente se modifican determinadas partidas do capítulo 6 que nos propoñemos que se investisen no saneamento do rural e en estender o saneamento a todo o rural de Pontevedra, pero non pedíamos reducir ese capítulo de investimento, si outras partidas como os directores xenerais ou determinadas partidas inespecíficas para temas de propaganda, pero non o capítulo 6. E con respecto a 12 de novembro, eu creo que a súa resposta exemplifica perfectamente a traxectoria do último ano desta Concellería. Nos convoca unha comisión informativa, nos conta como absolutamente decidida, planificada, pensada, informada incluso a actuación que se vai facer en 12 de novembro, que a mí me parecía sensata, ademais, e así o dixen naquela comisión, destinar a usos lúdicos unha parte da pasarela e outra parte pois a esa beirarrúa que vostede nos dixo para solucionar ese problema de seguridade que obviamente existe na zona. Non volveu a comentar nada ao respecto e hoxe nos enteramos aquí no pleno de que hai outra idea. E hai outra idea na que tamén pode ser razonable, quero decir que o tránsito peonil non haxa unha beirarrúa e que se faga a través da pasarela urbanizable. Incluso me parece máis razonable que facer esa beirarrúa porque lle daría continuidade a que temos ao lado. Pero claro, primeiro, ocurriuse un día contarnos aquelo na comisión e visto era unha ocurrencia, non estaba baseada en nada, nin ningún informe, nin ningún proxecto, nin en nada, simplemente se ocurriu antes de entrar á comisión. Fai unha rolda de prensa, vende a idea, a conta, tal, insiste nela e hoxe está cambiada esa idea. En todo caso, si eso vai a estar pendente de que se faga o investimento xeral na pasarela para que efectivamente di que non é prioritario e non hai os fondos neste momento necesarios, home, podería mellor buscarse algunha solución intermedia para solucionar ese problema de seguridade e posteriormente, cando se urbaniza a parcela, darlle esa solución que vostede nos anunciaba agora, non en primicia. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Bará, ten a palabra. Sí. Ben, dixenlles aos grupos da oposición, principalmente ao Partido Popular e ao PSOE, que saudábamos esa nova actitude de facer propostas. Tamén lle dixen que as propostas teñense que formalizar a través dos orzamentos e, polo tanto, canto máis apoien vostedes os orzamentos, o incremento das partidas, pois, polo tanto, haberá máis recursos para poder desenvolver estas obras. O que nos poden decir é reduzan os orzamentos e multipliquen por 10 as obras que teñen que facer. Con respecto ao proxecto 12 de novembro, eu non sei se non estivo vostede nesa comisión, porque vostedes van e veñen, un día ven un, outro día ven outro, e ali presentouse claramente un proxecto feito por unha consultora onde viña perfectamente definido o reparto dos espazos e unha solución de mobilidade polo medio da parcela para comunicar a ponte coa rúa de Joaquín Costa. Polo tanto, non houve ningún cambio. Foi a proposta que lle presentamos ali, que en vez de prever a beirarrúa pegada a 12 de novembro, prevía aproveitar ese espazo para o skate park e facer o tránsito peonil e ciclista polo medio da parcela. Polo tanto, é esa a proposta que presentamos, non cambiou nada, o que pasa que vostedes ou non se acordan ou non estaban na comisión, pero non hai ningún problema porque lle facilito unha copia dese anteproxecto para que coñeza perfectamente a actuación que se vai facer ali. E, en todo caso,
non se pode facer illadamente esa pasarela polo medio, ten que ser dentro dun proxecto completo de actuación en todo o terreo. Con respecto aos proxectos para as obras, tanto urbanas como rurales, non se preocupen que nestes orzamentos de 2017 temos proxectos de abondo para poder desenvolver todas esas actuacións e máis, e tamén para atender os compromisos que temos a través da estrategia DUSI. E con respecto ao Parque Infantil de Médico Ballina, permitiránnos que non nos van dicir vostedes se temos que investir máis do que hai na partida de parques infantís para este ano, xustamente en Médico Ballina. Aí vai se facer unha actuación que rondará os 90.000 euros, pero non se vai facer inmediatamente a actuación de 300.000 euros que suporían un gasto por riba do que está previsto no orzamento para todo o ano. Por lo tanto, pensamos que é unha actuación que responde á demanda, á necesidade na zona, que é máis ou menos o que se falou coa veciñanza, que pode estar suxeito a algún cambio, pero que vai ser, desde logo, moi beneficiosa para este barrio da cidade. Me sometemos, polo tanto, a votación esta proposta do Partido Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 25. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a situación dos servicios sociais no barrio de Monteporreiro. Señor secretario, ten a palabra. Non xa dei, vaya por Dios. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 15 deste mes ditaminou favorablemente a proposición presentada cos votos a favor dos grupos do PSDG, PSOE, do PP e da representante María de Pontevedra e coa abstención dos representantes do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Castro, ten a palabra. Sí, bo día a todas e todos. Esta moción ven a complementar a que presentamos o mes pasado en relación á necesidade de aumento do número de traballadoras sociais. Entendemos que a situación en que Monteporreiro se está a vivir compre unha actuación diferenciada. É incrible a pasividade do Goberno ante a situación que ven sendo denunciada pola persoal do Servizo de Benestar dende hai máis dun ano, debido á sobrecarga generalizada de traballo que sofre o servizo. En Monteporreiro esta situación agudízase, xa que nos atopamos cun barrio no que a demanda de servicio de asistencia social cada día é maior. A pesar disto, a unidade de traballo social deste barrio conta só con un posto de traballadora social, cuberto por dúas profesionais, pero unha o 75% das horas e outro 25% que concentra nunha soa xornada de traballo. Nesta unidade o ano pasado atendéronse a máis de 1.100 citas, o que hai que sumar as tarefas de xestión, visitas, etc., o que provocan unha sobrecarga de traballo e o aumento continuado das listas de espera, sendo na actualidade de 2 meses aproximadamente. As profesionais non poden desenrolar a súa actividade de forma axeitada, e iso é debido a que tampouco cumpre as condicións necesarias o local onde exercen as mesmas, xa que é un local pequeno, a oficina non cumpre un mínimo de confidencialidade, sendo ininterrumpida a miúdo a traballadora social polos usuarios que entran ali, e isto provoca que tivera que desplazarse o chalé de Fontoira para poder levar a cabo as tarefas de xestión. Que provoca isto? Que durante 2 días a semana, os martes e os xoves, poda atender a xente, pero o resto dos días teña que facer o seu traballo no chalé de Fontoira. Consecuencia, carretear expedientes dun lado para outro todo o día, xa que os expedientes se encontran arriba en Monteporreiro. A maiores desto, tampouco conta con ningún tipo de persoal administrativo que poda encargarse de dar información aos usuarios ou filtrar as peticións ou demandas da xente que entra ali, ni tampouco, dende que no mes de agosto xubilouse o traballador municipal encargado da custodia e apertura do centro, conta con ninguén que faga esa tarefa. Únicamente o Concello facilitoulle un funcionario, que é un policía local de segunda actividade, para ordenar un pouco a sala de espera e controlar os turnos, pero como non é un personal técnico, non é unha persona cualificada, non pode facer máis. Por iso, dada a situación precaria na que entendemos que se atopa esta traballadora e esta atención e esta asistencia social no barrio de Monteporreiro, solicitamos nesta moción o seguinte: pedimos que se den as instruccións oportunas para ampliar a plantilla de traballadoras sociais que atenden as necesidades de Monteporreiro, que se dote de persoal administrativo suficiente a unidade de Monteporreiro e que se inicien os trámites para trasladar os despachos de atención da unidade de servicios sociais de Monteporreiro a uns locais máis axeitados. Moitas grazas, señora
Paso a palabra a señora Rey. Gracias. Esta moción intenta dar respuesta a una necesidad solicitada por el propio servicio, una necesidad que desde Ciudadanos intentó solucionarse a través de una enmienda para contratar de manera temporal a una trabajadora social ya en los presupuestos del año 2016. Volvimos a intentar solucionarlo a través de una enmienda a los presupuestos del año 2017 y no fue aceptada. Una necesidad que volvió a intentar solucionarse con una moción del Partido Socialista en el pleno anterior y ahora vuelve a este pleno. Espero no tener que volver a escuchar que presentando este tipo de mociones se pone en entredicho la labor de las trabajadoras sociales. Y sí que se apoya esta moción porque votar en contra significa que no se escucha a las técnicas. No es cierto, como se dijo en el pleno anterior, que estamos muy contentos con la labor que realizan, básicamente porque realizan bastante más de lo que deberían hacer y, desde luego, no en las mejores condiciones. Y vuelvo a repetir, es que ellas mismas lo solicitan, con argumentos, además, más que razonables, como acabamos de escuchar, y si confiamos en su trabajo, entiendo que también tendremos que confiar en su criterio. Moitas gracias, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. O barrio de Monteporreiro é o máis populoso do Concello de Pontevedra. Tendo en conta os datos recollidos no Sistema de Información de Usuarios de Servicios Sociais, a situación nesta unidade de traballo reflexa que, aínda que conta con 2 traballadoras sociais, estas ocupan o traballo dunha, debido ás súas jornadas parciais. 2. Segundo o control de lista de espera, teñen de media máis de 45 días para ser atendidas. 3. No ano 2016, esta UTE tiña 59 persoas perceptoras de risga activas e a 30 de xuño do mesmo ano levábanse a 116 usuarias atendidas, sendo a máis elevada das 8 restantes UTEs. E 4. O número de citas previas según demanda das persoas usuarias no 2016 foron 635, tamén o máis elevado en comparación co resto das UTEs. A tenor destes datos, Marea Pontevedra, como non, entende a necesidade de ampliar a plantilla de persoal, tanto de traballadoras sociais como administrativas. E para que? Para dar resposta ás demandas das veciñas de Monteporreiro, garantindo así as súas necesidades e dereitos básicos sociais. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. É triste ter que estar, igual que no pleno anterior, solicitando a Concelleira de Servizos Sociais que escoita as súas traballadoras. Penso que non hai moito máis que decir despois do que dixo a nosa compañeira do PSOE, Ciudadanos e a Marea. É certo, e así o dixen eu tamén no pleno pasado, que hai 2 traballadoras pero que fan a función dunha sola, precisamente pola reducción de horario que teñen. Entón, por favor, escoiten vostedes as traballadoras sociais do Concello que fan unha labor moi importante, pero que non son suficientes. Non lle pedimos nada máis que iso, que é o que lle piden elas. Moitas grazas. Señora Teso, señora Fouces, ten a palabra. Bo día, moitas grazas. Eu lín detidamente a moción do PSDG-PSOE e, adoitan a dar lectura da moción durante o pleno e quería destacar unha cuestión que pode parecer pequena, pero a min importame, non? Porque aparece algo así como que, según a moción, os socialistas están indignados. E eu agardo que as socialistas tamén compartan esa opinión, porque non sei se o PSOE estará en condicións de máis divisións. E aí está aí a ser bastante calado, non? Entón, eu creo que ese tipo de cuestións a nos importa, nos parece nos importante, tanto a división como o lenguaxe inclusivo, que creo que como mínimo hai que presentar nas mocións. Tamén fala de todo un histórico e de toda unha cuestión que eu non vou a entrar, non vou a
a decir, por suposto, que estuveron ben feitas ou mal feitas as cousas. Solamente parece que un tempo feliz do PSOE, donde gobernaba e facía as cousas dunha maneira estupenda, parecen xa o Partido Popular cando lle botan a culpa ao bipartito por cada cousa que non teñen argumentación. Vostedes piden que se contraten máis traballadoras sociais. Nos últimos meses se contrataron 2, pero non lles valen. Esas non lles valen. Non sei por qué, colleronlle manía a estas 2 mozas. E lle garantizo que traballan moi ben e que son xente con moitísima experiencia. Según vostedes, estas non fan de traballadoras sociais, fan non se sabe de que. Non se sabe de que. Pero, bueno, non lles gusta estas 2 traballadoras sociais. Adoitan decir que esas non son as que vostedes pedían. Pedían outra cousa. Bueno, pois, si mal non recordo, sumando, creo que xa van alá a petición de 4 ou 5 traballadoras sociais, porque se estas 2 non lle valen, máis as 2 que pediron no anterior, máis estas que piden agora, pois non sei, podemos chegar a un número de 4 ou 5 traballadoras a maiores. Non sei que datos teñen vostedes para decir que con esa cantidade de traballadoras se resolve, porque bailan os datos. Vostedes falan de 1.000, a Marea fala de 600, o PP xa non dixo nada, Ciudadanos tampouco, pero, bueno, supoño que máis ou menos os datos estarán casados e alguén está informando mal da cuestión, non? Por lo tanto, póñanse de acordo a ver de cal é a situación. E, bueno, si isto eu non vou a decir as cousas moito mellor que o noso compañeiro Luís Bará, que xa o dixo ben, e creo que moi clariño, non? Si isto é tan importante e forma parte dunha liña política tan potente do Partido Socialista, que é capaz de pleno tras pleno vir a facer este traballo de contarnos de como está, si unha 25, outro 75, se outro 40, pois eu voto de menos que nos orzamentos apareceran ese tipo de cuestións. Buscando, creo que non aparecen. Nos tentamos chegar con vostedes a un acordo, agora, falando de que, evidentemente, nos seguimos pedindo e reclamando ao plan concertado, que é o que ten que decir que cantidade de traballadoras sociais hai en cada concello. Nos somos os que xestionamos ese traballo que a Xunta nos encomenda, pero son os que o teñen que decir. Como ben vostede sabe, como lle transmitín a vostede e a todos os membros da oposición, Pontevedra ten unha ratio de traballadora social poboación moito mellor que calqueira outra cidade galega, polo tanto é lóxico, e eu non son sospeitosa de decir que a Xunta o está facendo estupendamente ben, pero eu, neste caso, me parece lóxico que a Administración Autonómica antes mande traballadoras sociais a Vigo, a Coruña, a Ferrol, que teñen unhas ratios moitísimo peor que a nosa, que non la manden a nós. Eu xa sei que nós co que témonos que amañar e temos que dar conta do recado, e eu creo que non o estamos facendo tan mal, por moito que vostedes estén aí a contar. De todas maneiras, vostedes siguen reiteradamente que ten que ser cos fondos municipais exclusivamente, é dicir, ten que ser cos fondos. Non encontro eu a razón, o sea, por que non pode ser a cargo de algunha subvención da Xunta? Non, ten que ser cos fondos municipais exclusivamente, aínda que despois non teñan acceso aos sistemas informáticos, ás atencións para o risco, non, dá igual. Da igual, a cuestión é que ten que ser cos orzamentos, esa é a clave. Bueno, pois, a min, francamente, me parece que isto é unha pataleta e que vostedes fan un pouco o papel de correveidile. E nos, efectivamente, no que é a cuestión de administrativos, en lugar de traballo, levamos xa tempo traballando, xa temos en este momento conformado unha solución. Creemos, por eso queríamos pactar con vostedes esta moción, porque creemos que dos 2 puntos que aquí aparecen, 2 están asumidos plenamente por este goberno, se van poñer en práctica nos próximos meses, e nos parece, bueno, pues unha lástima que vostedes sigan empeñados, vostedes, e polo que vexo aí con esa cuestión soterrada de
ten que ser cos orzamentos municipais. Bueno, pois, lamentablemente, nos anunciamos o noso voto en contra da moción. Gracias, señora Fouces. Señora Castro, ten a palabra. Sí, mire, voy a contestarlle punto por punto todo o que me acaba de decir. En primer lugar, se cree que o tema máis importante desta moción é terxiversar o linguaxe inclusivo non, e que está moi lonxe de entender o contenido da mesma. Segundo, apaga e vámonos, ademais. Por outro lado, outra vez, insiste no tema das dúas traballadoras sociais que contratou a través do plan de inclusión. Teño que volver a explicarlle a vostede que debería saber que esas traballadoras se contrataron con carácter temporal, o contrato termina en marzo, e a única función que ten é o seguimento do RISG, a tarea que levan anos sin facer as traballadoras sociais de atención primaria porque non teñen tempo para leválo a cabo. E que conste en acta e pregúntelle vostede a xefa do seu servizo se poden facer ese traballo ou non poden facelo. Tercero, nosotros non somos os que temos a pataleta, que nos emperramos en presentar esta moción porque se nos ocorreu un día que necesitaba o Concello máis traballadoras sociales. Existe un informe escrito presentado en setembro, léalo, e mire a sobrecarga de traballo que ten e como ya, despois de levar un ano pedíndoselle vostede persoalmente, o tiveron que facer por escrito a través do rexistro, porque non lles fan caso. Entón, ademais, os datos, por outro lado, os datos que manexamos e que poden variar dun partido a outro, a lo mellor tomamos parámetros distintos, están tamén escritos, e pásanselo a vostede semanalmente a xefa do seu servizo, para que vostede vea as listas de espera e toda a situación na que se encontra cada unha das UTEs. Por outro lado, a reunión, respecto que dixo vostede do presuposto e das emendas que presentou o Grupo Socialista, non estaba vos nunha reunión que tivemos o meu compañero Tino Fernández e máis eu con Carmen da Silva e con o concelleiro Raimundo, porque nesa reunión que mantivemos, na primeira reunión onde intentamos chegar a un acordo, unha das parámetros que manexamos era a inclusión de dúas traballadoras sociais máis para o Concello, porque xa daquela xa sabíamos que as necesitábamos, o sea que non foi unha ocorrencia de agora. Outra cousa tamén. Vostede está dicindo que a contratación nos tamén emperrámonos e que se faga por parte do Concello. Claro, me está dicindo vostede que son un partido de esquerdas, sempre dende hasta fai un ano e medio que levo nesta corporación, eu tamén mantenía que vostedes eran un partido de esquerdas, pero agora me estou dando conta que un dos parámetros básicos da esquerda é loitar polo dereito das persoas e que eso o teñen bastante arrinconado, sobre todo nesta materia. Vosotros, entonces, me están dicindo que vai asumir a política social da Xunta de Galicia? Pois, entonces, porque está dicindo, se a Xunta me os dá, eu os pido, e se non, pois non as temos. Está vostede asumindo a política de dereitas en materia social da Xunta de Galicia, entón, contrate vostede como fan concellos como de Villagarcía, que o ano pasado contratou a súa costa un autemás, porque necesitaba máis traballadoras sociales e asumiu o coste o Concello. Pode facelo se quere, porque xa o fan outros concellos. Entonces, por último, quero decirle que se vostede cree que isto é unha pataleta do persoal de seu servizo, siga pensando. Moitas grazas, señora... Por alusión, señora da Silva. Breve. Por suposto. Está isto xa. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Xa que se fai uso público no pleno do contido das reunións que tivemos no proceso de negociación dos orzamentos que puxera en marcha o goberno municipal, voulle dicir unha cousa. Cando se lle dixo que xa había dúas traballadoras sociais, contestou vostede que non sabían se se referían a esas dúas que xa contratáramos ou eran outras distintas. Eso foi o que dixeron na reunión, porque de dicilo hai que dicilo todo, e que non sabía se eran esas dúas ou outras distintas, que tiñan que comprobar a que se referían. Momento, nextiamento, servitamea. Por alusións. Alusiones. Non, dixo que o dixera eu, Dixese que dixera eu. Por tanto, supoño que poderei contestar, non? A eso, ou non. Díxome. Non, xa non vou contestar. Teño aquí a señora Fouces, ten a palabra. Eu reitérome, isto é unha pataleta e isto é un recado, nada máis.
Hai máis intervencións. Sometemos a votación a proposta do Partido Socialista. Votos en contra, 12. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 13. Apróbase por maioría da corporación. O punto número 5. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra instando a Xunta de Goberno para que reactive o plan para o soterramento da liña de alta tensión que atravesa o barrio de Monteporreiro. Señor secretario, ten a palabra. Pois dou ya ahora mismo. Aí vai. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, na súa sesión deste mes, ditaminou favorablemente a proposición con unha emenda que entendo de adición proposta a redacción inicial, que sería instar a Xunta de Galicia a asinar un novo convenio entre o Concello e a empresa responsable e a Administración Autonómica para o soterramento da liña de alta tensión no barrio de Monteporreiro. Grazas, señor secretario. Señor cando lle dea, o señor Bará non lle dá. Ai, perdón, é que non estaba aquí. Señor Rei, ten a palabra. Toca falar do risco para a saúde o que seguen sometidos os veciños do noso barrio máis poboado, mas tamén, outra vez, da cobiza desmedida dunha empresa eléctrica que é a que nos toca padecer en Galicia. Na comunidade científica hai xa poucas dúbidas sobre a influencia dos campos electromagnéticos de baixa frecuencia que son xerados polos tendidos eléctricos como posible axente canceríxeno. Insisten niso a Axencia Internacional de Investigación sobre o Cancro e grupos de investigación de Oxford, de California ou de Estocolmo que se invocan na exposición de motivos desta moción. En Pontevedra, desafortunadamente, seguen expostos a ese risco os residentes en Monteporreiro, onde os cables de alta tensión en pleno 2017 aínda sobrevoan edificios habitados, espacios de lecer e mesmo parques infantís. O problema semellaba encarreirar unha saída satisfactoria en decembro de 2007. Van alá 10 anos coa asinatura dun convenio de colaboración entre a Consellería de Innovación e Industria, o Concello de Pontevedra e Unión Fenosa para o soterramento da liña de alta tensión que atravesaba e aínda atravesa o barrio. Desde aquel 2007 a obra foi camiñando a ritmo de tartaruga e bateu con atrancos como a entrada en concurso de acreedores da adxudicataria da parte do Concello, Fomento de Áridos e Obras Faro, a volta da dereita ao Goberno da Xunta de Galicia e unha empresa eléctrica que, como adoito, fixo do río revolto ganancia de pescadores. O caso é que a obra encalla definitivamente o 6 de agosto de 2012, cando o concelleiro González Carballo asume a paralización dos traballos segundo a acta de suspensión das obras do 22 de xuño de 2012. Unha acta onde se consignaba, nesa de xuño, a empresa Fenosa non ten intención de efectuar o descargo da liña aérea existente e o Concello deu por bo iso. Choca que Fenosa nunca chegase a presentar, nin desde o Concello se lle pedise, un escrito comunicando que non ia facer a súa parte, algo que ia en claro perxuízo de Monteporreiro, pero que lle supoñía o aforro dun investimento importante para os veciños, pero moi menor para unha empresa da súa magnitude. A esta altura convén lembrar que é a mesma Gas Natural Fenosa que obtivo beneficios de 1.400 millóns de euros en 2014 e de 1.500 en 2015 e que acaba de declarar 1.347 millóns de beneficio en 2016. Por certo, a Gas Natural Fenosa tamén se lle pode lembrar que teñen honor de ser os que en Reus lle cortaron a luz a unha señora de 81 anos que, con ese motivo, tivo que alumearse con candeas e acabou queimada na súa propia casa mentre os membros do Consello de Administración seguían o seu. Dado que a veciñanza de Monteporreiro segue co grave problema da liña de alta tensión sen resolver, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra presenta esta proposición. Mantemos o primeiro punto como vai, instando a Xunta de Goberno do Concello a reactivar o plan de soterramento da liña de alta tensión que atravesa o barrio de Monteporreiro e, no segundo punto, seguindo o ditame aprobado por unanimidade na comisión correspondente, quedaría
a seguinte redacción. Instar o Goberno da Xunta de Galicia a recuperar o compromiso que asumiu en 2007 a través dun novo convenio e a que se una o Concello velando para que a empresa Gas Natural Fenosa cumpra o compromiso que ten pendente coa veciñanza de Monteporreiro. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rey. Señora... Unha cuestión de orden, sí. Sí, ten que ver con ese punto. A ver, señor Bará, unha cuestión de orden, veña. Sí, ten que ver coa redacción dese segundo punto, porque na comisión acordouse, entendo, unha redacción xa. Entón, non sei se agora se trae unha redacción nova. Na acta da comisión, creo que se recolleu un acordo, que foi votado por unanimidade, no sentido de mandar a Xunta de Galiza a negociación ou a redacción dun novo acordo coas tres partes, Concello, Xunta e Unión Fenosa. Si está recollida no ditame da Comisión Informativa, pero tampouco existe inconveniente en que se quere o autor da iniciativa modificar a súa propia o faga, de feito, as emendas que se presentan en voce por parte da oposición, en voce, quero decir, poden ser aceptadas tamén polo propio autor da iniciativa. Entón, quen pode o máis, pode o menos. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Señor Rey Núñez. Sí. Ben, eu creo que esta redacción que se propoñía agora é similar, recolle o espírito do que se acordou nesa comisión. Válenos o que diga a acta, pero supoño que tamén debería valer isto. Bueno, en todo caso, non facemos cuestión disto. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nós imos a votar favorablemente esta moción que coincide, curiosamente, coa presentación no Parlamento de Galicia dunha proposta polo BNG, máis ou menos nos mesmos termos, non? Son esas coincidencias curiosas que se producen na vida política. Talmente parecerá que se están vostedes repartindo os papeles, pero non o tomen como unha crítica. É unha cousa natural que estes entendementos se produzan, non? Bueno, entrando con máis seriedade no asunto, trátase dunha obra tan necesaria como xusta, non? Paralizada no seu momento polo capricho do Partido Popular, porque o Partido Popular xa fai anos que está máis preocupado por levarse ben coas grandes empresas, e este é outro exemplo de como lle cubriu as espaldas a Fenosa, non? E para rematar, en todo caso, tamén sirva esta moción para lembrar o vacío enorme da reunión do alcalde co señor presidente da Xunta de fai poucas datas, non? Unha reunión de que o señor Lores non tivo todavía a ben informar aos portavoces municipais, pero o que trascendeu dela é que foi unha xuntanza con escaso contido, non? Na que o señor alcalde esqueceu plantexar non menos de 20 asuntos de competencia autonómica e conformouse coa fotiño e a charliña e tal, non? Pero asuntos como a estrada de Vilagarcía, a mellora do Camiño de Santiago, o saneamento do rural, o colexio de Valdecorvos e tamén o soterramento da liña de alta tensión de Monteporreiro, tamén se lle esqueceu falar de isto co señor presidente da Xunta, non? Curioso que logo, despois, o BNG leve ao Parlamento de Galicia algo do que se esqueceu de falar o alcalde nun momentiño que tuvo co presidente da Xunta. Esperemos que en próximas reunións leve ben detallado todas aquelas necesidades de Pontevedra, non só falen das que xa están en marcha, sino falen tamén das que non están en marcha e das que fan falta poñer sobre a mesa. Nada máis. Moitas gracias. Señor Fernández González, señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pues estamos con un tema que estoy como un Guadiana, ¿no? Como o río Guadiana, que aparece e desaparece. Pero, desde logo, creo que vou facer un pouco de historia, recordar aquí o que pasou, ¿no? Desde o ano 2007, no que se firmou un protocolo para levar a cabo esta obra entre a Xunta, Unión Fenosa e o Concello de Pontevedra. Hai que ter en conta que este convenio caducou, logo se fixo outro novo protocolo, e logo, posteriormente, pois no ano 2012, cando
faltaba unha serie de fondos para que Fenosa fixera a obra, pois a Xunta de Galicia, como se fai con todos os concellos, sacou unha orde de convocatoria de subvenciones e dixo o Concello solicite a axuda a través desta convocatoria que aí hai fondos europeos e se lle van a dar e se fai a obra. E o Concello de Pontevedra, e me acordo perfectamente, señor Bará, ainda que vostede se ría, pois deixou pasar o plazo porque non entendeu oportuno concurrir a esa subvención. Porque decían que non lle iba a dar tempo de facelo, estamos no mes de xullo, de aí a novembro non lle iba a dar tempo a facelo. Deixou pasar o plazo, non pediu a subvención, curiosamente, sí que nos enteramos que sí pediu a subvención para outro soterramento na Illa das Esculturas. A realidade é que vostedes, naquel momento, lle deron máis importancia a Illa das Esculturas que o soterramento de Monteporreiro, que era unha cuestión que xa veña reivindicada e firmada dentro do ano 2007. Non conformes con isto, pois anos despois, particularmente no ano 2015, volveuse a sacar outro de convocatorias, a ver se esta vez o pensaban mellor e non deixaban pasar o plazo. Tamén o deixaron pasar. E agora, supoño que porque lle remorde a conciencia, señor Bará, a vostede, o señor Lores non, porque se non o tratou co presidente da Xunta e que non lle dá tanta importancia, pero se a vostede lle remorde a conciencia, agora, claro, anda con iniciativas no Parlamento de Galicia para tratar de facer ver que vostede se preocupa polo soterramento, cando vostedes renunciaron a coller eses cartos que estaban predispostos para que o Concello de Pontevedra solicitara e fixera a obra. E vostedes non lles deu a gana. E agora, 10 anos despois, isto empezou no 2007, 10 anos despois, acórdase da liña de alta tensión de Monteporreiro. E xa sei que me vai dicir que non se pode facer por unha asociación. Mire, non se pode facer aquí. En todos os concellos o poden facer así. Particularmente no Concello de Vigo, no ano 2010, recibiu prácticamente 1 millón de euros, 932.000 euros, para facer obras de soterramento de liñas eléctricas. Pero en Pontevedra somos diferentes e aquí non se pode facer. E como lle digo Vigo, lle digo moitos máis concellos. E o señor portavoz do Partido Socialista, pois, señor Fernández, aquí non hai ninguna cuestión do Partido Popular. Aquí se convocou esas axudas. Se ten algunha dúbida, chámelle usted o alcalde de Vigo, sei que lle collo o teléfono e pregúntelle como se fixo en Vigo no ano 2010 para facer soterramento de liñas eléctricas. Houve máis convocatorias, non solamente no 2011, no 12, no 13, no 15, houve máis convocatorias. E vostedes nunca se acordan da liña de alta tensión de Monteporreiro. Se acordan agora porque lle remorde a conciencia de que saben que a obra está parada por culpa de ustedes e non se rematou por culpa de ustedes e o trazado que en todo caso se iba a facer non é o que ustedes queren facer, xa é un trazado máis curto. E se acordan para outras cousas, por exemplo, para a zona dos Campos tamén sí que lles preocupa soterrar liñas eléctricas e falan con Fenosa e non hai ningún problema, pero con Monteporreiro non sei que teima teñen vostedes, que supoño que lles gusta ter un problema aí para buscar un culpable e dicirlle a xente hai un culpable a este problema que non lles interesa resolvelo. Esa é a conclusión que nos sacamos. Non lles interesa resolver o soterramento da liña de tensión de Monteporreiro. E, por tanto, esta iniciativa de Marea, tal e como estaba formulada, íamos a apoiar. Pero vostede, claro, xa lle remorde a conciencia e di, non, mete un punto máis, pedirlle a Xunta de Galicia. Aquí xa estamos a vez con pedirlle a Xunta de Galicia. Mire, ímola apoiar igual. A Xunta de Galicia xa se cansou de decirlle que había fondos para facer as obras. E vostedes non quixeron coller eses fondos. Ahora, se vostede unha vez máis quere pedirlle a Xunta de Galicia, non se preocupe, que yo imos firmar tamén, e xa verá a ver que pasa cando se saque outra convocatoria, a ver se vostedes din que non outra vez. Quedarán retratados de novo. Por lo tanto, nos imos apoiar esta iniciativa e agradecemos a Marea que recolla as nosas demandas, o noso programa electoral e as nosas demandas de tanto tempo, porque se nos acumulan tanto as mocións que evocas a un grupo que con escoba vaya recollendo as mocións que van quedando no tinteiro e as vayan presentando, porque nós a presentamos 5, non podemos presentar máis, porque aquí se molestan os grupos do goberno de oposición se presentamos moitas mocións. Por lo tanto, é bo que nos fagan ese favor, señor Rei, e vayan recollendo esas demandas históricas do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Bará Torres, ten a palabra. Ben, encántanos a xenerosidade do señor Moreira con toda a súa producción de propostas que lle dá incluso para darlle ideas, non sei se ten o copyright, para que llas copien os demais grupos políticos. Ben, con respecto ao relato que fixo o portavoz da Marea, eu teño que dicir que foi un relato incompleto, que lle faltaron bastantes episodios desa historia. Desde logo, o grupo de goberno nunca, en ningún momento, se negou ou dixo por activa ou por pasiva que renunciaba á realización desta obra e así o fixo constar en diversos escritos enviados ao Goberno da Xunta e tamén a Fenosa.
En canto ao que foi o proceso que se iniciou efectivamente no 11 de 12 de 2007, señor Moreira, non foi un protocolo, foi un convenio, son figuras, sabe, completamente diferentes, non? E que foi posible por unha coincidencia, que non foi casual, porque eu non sei se sabe vostede que isto formaba parte daquel famoso decálogo de Monteporreiro, do señor Cuiña, non sei, sabe, acórdase do decálogo de Monteporreiro? De Cuiña, sí, do decálogo. Non sei se se acorda, se estaba vostede por aquí daquela. Debeu ser a principios dos anos 90. Unha das actuacións previstas nese decálogo era justamente o soterramento da liña de Monteporreiro. Mira que casualidade. O Partido Popular estivo gobernando un montón de anos no Concello de Pontevedra na Xunta e non se lle ocurriu nunca, vostedes agora sí que o levan no programa, e o defenden, e o piden, e non sei que, culpa nosa, pero durante todos os anos que estiveron gobernando nunca se preocuparon de facerse. E dous a casualidade, non sei, a casualidade no 2007 que gobernaba na Xunta o Bloque Nacionalista Galego na Consellería de Industria. E grazas a iso, e que goberna tamén o Concello de Pontevedra, asinouse un convenio tripartito entre o Concello, a Xunta de Galiza e a Unión Fenosa para facer un investimento para o soterramento da liña valorado en 1.700.000 euros, dos cales o Concello lle correspondía a cantidade de 649.000 euros e o restante 1.100.000 estaban repartidos entre a Xunta e Fenosa a razón de 40% para a Xunta, 445.000 euros, e 60% para a Fenosa, 668.000 euros. E ese convenio foi posible, recordo, porque se non escoitou ben, porque gobernaba na Xunta o bipartito, o famoso bipartito, que vostede lle botan a culpa de todo. Pois foi grazas a iso. Antes, cando gobernou o señor Fraga, cando gobernaron todos os seus gobernos, pois nunca se chegou a ese acordo. Dese convenio, a única parte que cumpriu foi o Concello. A única parte que fixo a obra que lle correspondía foi o Concello, que era a obra civil de soterramento, de canalización para permitir despois o soterramento, cun investimento de 465.000 euros, porque hubo que facer distintas modificacións no proxecto por dificultades técnicas, orográficas e demais, e viuse reducido nunha pequena contía a superficie do soterramento. No ano 2010, o alcalde de Pontevedra dirixiuse ao conselleiro de Industria pedíndolle unha ampliación, unha adenda, unha modificación do convenio para poder acometer as obras pendentes que lle correspondían por valor de 1.100.000 euros ás outras dúas partes, porque o Concello xa cumprira nese momento a súa parte a falta de pequenas obras derivadas que se tiñan que facer no momento do soterramento da liña por parte de Fenosa. Sabe cal foi a resposta do señor conselleiro de Industria? Sabe vostede cal foi? Ningunha. Non se dignou nin responder a un escrito do Concello de Pontevedra. Iso é o que entenden vostede por respeto institucional. Pero, bueno, o respeto institucional vostede pásano por aquelas partes que xa sabemos, non? Porque o 14 de 3 de 2011, nun exercicio excelentísimo de lealdade e respeto institucional, resulta que veñen á Casa de Cultura de Monteporreiro a Xunta a máis Fenosa a asinar un protocolo. Desta vez sí que era un protocolo. Ben, eu non quero reproducir aquí as palabras que dixo a tenente de alcalde naquel momento, Teresa Casal, que era a responsable desta obra, a respecto do que lle parecía ese acto de vir a un edificio municipal sen siquera invitar ao Concello para asinar un protocolo entre a Xunta e Fenosa. Ben, sabe o que decía ese protocolo? A empresa comprométese a levar a cabo todos os trámites para obter as autorizacións administrativas necesarias para o definitivo soterramento da liña, obra que terá que estar rematada nos primeiros meses de 2012. Iso é o que decía ese famoso protocolo que asinaron a Xunta e Fenosa. Pero claro, debeulle parecer despois que era moito pedirlle a Fenosa que despois pasaron a patata ao Concello. En vez de pedirlle responsabilidades a Fenosa para cumprirse a súa parte, para que investise a parte que lle correspondía, vostedes derivan o remate da obra a unha convocatoria de subvencións para que pague o Concello a máis a Xunta, quitándolle a responsabilidade a Fenosa da obra. E dicía, Consellería e Fenosa constituirán unha comisión mixta para o seguimento do establecido no protocolo. Sabe vostede algo desa comisión mixta? Sabe cantas veces se reuniu, que resultados obtivo, que decisións tomaron? Bueno, iso verémoslo no Parlamento, non teña problema que falaremos diso no Parlamento. E despois ven, iso foi no 2011, despois no 2012 ven esa famosa convocatoria de subvencións a que obrigan a concorrer ao Concello, que ten unha contía máxima de 400.000 euros, non nos veña aquí vostede con que ao Concello de Vigo lle deron 900.000 euros, fíxese, que daba por investir 1.100.000 euros. E vostedes din que nos van dar 400.000 euros para que despois nos fagamos que clase de obra? Porque unha parte desa obra ten que facer Fenosa. Que facemos nos un cacho e Fenosa outro?
Temos que facer un convenio con Fenosa, temos que contratar a obra a Fenosa, unha parte da obra que ten que facer. Como se resolve iso? A parte de que había que justificar a obra o 15 de novembro, cousa que é materialmente imposible, pero ademais había unha ilegalidade manifesta no procedimento que vostede querían impoñer ao Concello e así o dixeron os técnicos municipais. Polo tanto, a solución naquel momento, dixémoslle no 2010, no 2011, no 2012, era asinar un novo convenio. E volvemos a decirlo agora, e por iso o pedimos na proposta de acordo que traemos aquí. E non me fale vostede dai as esculturas, porque era unha obra de 15.000 euros que era absoluta e total responsabilidade do Concello facer o proxecto e executar a obra. Unha obra absolutamente menor. E nós seguimos negociando con Fenosa o soterramento das liñas, claro que sí. E por iso negociamos o soterramento da liña dos Campos cando se fixo ali a obra, e se fixo xa a canalización para poder baixar as liñas cando Fenosa o considera oportuno, e por iso estamos negociando tamén o soterramento da liña que baixa polo Outeiro cara a Tafisa. Por suposto que sí. Estamos dispostos, ademais, a poñer fondos municipais para acabar a obra de Monteporreiro, pero non imos permitir que se vayan de rositas a Xunta a máis Fenosa, porque tiñan un compromiso de investir 1.100.000 euros e teñen que cumprilo. E nada máis. Moitas grazas, señor Balatorre. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Señor Bará, me acordo perfectamente do ano 2007, da época do bipartito. Claro que me acordo, era a época na que vostede invitaba a mojitos en Cuba, era a época na que vostedes lle deron autorización ambiental integrada a ENCE e moitas outras cousas. Claro que me acordo, todo o mundo se acorda. Señor Bará, de respecto institucional, non me fale vostede, porque creo que aquí o seu jefe, cando lle pide por carta unha entrevista ao presidente da Xunta, o presidente da Xunta lle contesta e o recibe. Eu sigo esperando a día de hoxe a que me conteste a unha carta e a que me reciba. Xa nin soño con eso, sabe? Por lo tanto, de respecto institucional, non nos poden dar vostedes ningún tipo de leccións. E respecto institucional, creo que houve. No ano 2011, que vostede decía que nos pasamos o respecto institucional por onde vostede di, sí que se firmou un protocolo co conselleiro Javier Guerra, co Unión Fenosa, para facer esas obras. Ese fixo, para que o Concello tivera os cartos, se lle ofreceron a través dunha convocatoria, como se fai con todos os concellos, menos con Pontevedra, para o que lle interesa. Porque a Illa do Cobo, como lle chaman vostedes, inda que fora outro importe, o fixeron a través desa convocatoria. O sea, vostedes priorizaron naquel momento que estaban co tema da recuperación da Illa das Esculturas sobre Monteporreiro. Eso foi o que pasou. Eso foi o que pasou. E as liñas eléctricas, señor Bará, non se confunda vostedes, son competencia municipal. Vostedes non queren asumir ninguna competencia, nin o transporte público, nin o saneamento, todo cousa da Xunta, hasta as liñas eléctricas. E tamén a liña eléctrica que pasa pola Ponte da Barca é competencia municipal. E se alguén se pode electrocutar, saiban vostede que o responsable está no Concello de Pontevedra, non está en outra administración. Pero vostedes non queren asumir... Eu me pregunto a veces, cal é a súa competencia? Sei cal é a súa incompetencia, pero competencia realmente non a conozco, porque nunca teñen competencia nada. Entón, a realidade, señor Bará, foi que os fondos se ofreceron, como se fai con todos os concellos, para que os pediran e fixeran a obra para que non lle costara nin un euro ao Concello, porque os fondos viñan da Xunta e da Unión Europea, e vostedes non quixeron. E anos despois, se fixo outra convocatoria, tampouco quixeron. E, polo tanto, señor Bará, me parece moi ben que lle remorda a conciencia, está ben, e creo que é o primeiro paso importante para tratar de conducir o de Monteporreiro, pero, desde logo, que quede claro como foron as cousas e de quen foi a responsabilidade, eu diría máis ben a irresponsabilidade de non rematar este convenio e de executalo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Rei, ten a palabra. Ben, moi curto por non cansar. O certo é que desde 2013, desde mediados de 2013, máis ou menos, deixa de saberse nada sobre o soterramento da liña de alta tensión de Monteporreiro. Algúns informes dos que se falaron aquí non están no expediente que tivemos que conseguir movéndonos en moitas das dependencias municipais, porque non se facilita o labor nese sentido de quen queira fiscalizar o que se fixo. En todo caso, se agora reactivamos isto, poñéndonos na pel dos veciños de Monteporreiro, deberíamos estar todos satisfeitos. En todo caso, tampouco pensamos que aos veciños de Monteporreiro lles importe quen ten o copyright de nada. A nós non nos importa que, despois de presentar esta moción,
un grupo parlamentario levase nos mesmos términos unha petición ao Parlamento galego, casounos algo de sorpresa porque houve esa reunión uns días antes da presentación da moción entre o señor Lores e o señor Feijóo, e este tema brillou pola súa ausencia. En todo caso, tamén en resposta aos concelleiros do Partido Popular que reclaman o copyright de mocións que presentamos nós, eu creo que non hai que remontarse moi atrás para saber que nun pleno veo aquí unha moción do PP reclamando un pacto de pobreza no Concello de Pontevedra. Eso viña a remolque da nosa proposta e da emenda aprobada ao orzamento de 2017 de instauración dunha renda social no Concello de Pontevedra. E tamén veo aquí unha moción do Partido Popular pedindo un protocolo nos casos de envenenamento de animais, singularmente de cans e gatos, algo que evidentemente ten moito que ver coa petición que fixemos e que prosperou por unanimidade neste pleno de que redactemos unha ordenanza de protección animal que subsane a anomalía de sermos o único concello das cidades galegas que carece desa ordenanza. En todo caso, nós non facemos fincapé na cuestión da autoría intelectual de ninguna das mocións porque traballamos en licenza libre e neste caso nos alegramos da unanimidade do pleno do Concello de Pontevedra para reactivar un plan do que, repito, quen sairá beneficiado fundamentalmente serán os veciños de Monte Porreiro que deixarán de estar sometidos ao risco que supón unha liña de alta tensión sobrevoando as súas vivendas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rey. Señor Bará, ten a palabra. Sí, brevemente para aclararlle ao señor Moreira que as liñas de alta tensión non son competencia municipal. Cada un escolle o papel que quere xogar aquí. Vostede escolleu o papel de mamporreiro e valedor dos intereses de Fenosa, pero alá cada quen. Nós, desde logo, imos defender os intereses municipais e imos exixir á Xunta e á Fenosa que cumpran os seus compromisos. Non nos imos asumir por parte do Concello, porque vostede di que iso non lle custaba nada ao Concello, pero nesa convocatoria de subvencións o Concello tiña que poñer o 20%. E a contía máxima da subvención eran 400.000. O diñeiro que hai que investir é 1.100.000. Por lo tanto, nós queremos que cumpran a Xunta e Fenosa, as dúas partes. Ata agora, repito, a única parte que cumpriu foi o Concello de Pontevedra que investiu 465.000 euros. Por lo tanto, temos o máximo interese en rematar a obra para cumprir con esa demanda histórica do barrio de Monte Porreiro e tamén para evitar o dispendio de recursos públicos que suporía deixar esa obra a medio facer. E con respecto á proposta de acordo, que sería o segundo punto, a nos parecenos máis a caída a redacción da que falamos na comisión porque fala tamén das responsabilidades de todas as partes, e concretamente de Unión Fenosa máis da Consellería de Industria, da Xunta de Galicia, instar ao Goberno galego a asinar un novo convenio entre a Consellería de Industria, Gas Natural Unión Fenosa e Concello de Pontevedra para financiar as obras correspondentes ás instalacións eléctricas pendentes de soterramento da liña de alta tensión de Monte Porreiro. Moitas gracias, señor Bará. Algúnha aclaración para este tema? Se nos sometemos a votación tal e como estaba mellor logo desa maneira no acordo da comisión. Votos en contra ningún, abstencións ninguna, votos a favor 25. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 6. Proposición do Grupo Municipal de Benegán instando ao Goberno e ao Congreso dos Diputados a que promova unha reforma constitucional para protexer o sistema público de pensións. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminou favorablemente a presente proposición cos votos a favor dos grupos municipais do BNG, do PSDG, PSOE e Marea Pontevedra e a abstención do Partido Popular. Gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor García Legísima. Bo día a todos, gracias, señor alcalde.
Simplemente esta é unha moción que presentamos despois de manter unha reunión coa Mesa Estatal pro referendo das pensións. O texto é desta Mesa Estatal e por respeto a eles e consideración a estas persoas que nos visitaron, pois ímonos limitar a pedir o voto para este texto sin facer ningunha intervención relativa a como estaba o tema das pensións e outras cuestións que podíamos facer. Si indicar que tanto o señor alcalde como este concelleiro, cando chegamos á reunión con estas persoas, esperábamos ver persoas como a quen lles fala, xubilados, pero non foi así. Só había un e creo que as outras 5 persoas eran novos. E precisamente a presencia de quen estaba nesa mesa pois levou o señor alcalde a decir a magnitude do problema que move precisamente os que están lonxe de chegar á idade de xubilados, porque a preocupación é enorme, como todos sabemos. Nada máis, moitas gracias. Señor García Lejísimo. Señor Fernández González, ten a palabra. Sí, bueno, nós anunciamos o noso voto favorable a esta proposta que entendemos como xusta, non? Se a reforma constitucional é necesaria precisamente para blindar este tipo de asuntos, como son os das pensións ou os da sanidade, desa voracidade das grandes corporacións e dos gobernos conservadores tan dados a desmantelar todo o público. Por certo, esta mesma sensibilidade en protexer o público e valoralo tamén me gustaría vela no Bloque Nacionalista Galego en outros asuntos que sí son da súa competencia, como é o tema da remunicipalización do abastecemento de agua, onde non lle fixeron ningún asco á pretensión das empresas privadas. Parece que é máis fácil reclamar que cumplir. En todo caso, nos reafirmamos en apoiar esta proposta e esperemos que o seu percorrido termine coa reforma que as garantice. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. E moi brevemente para justificar simplemente o noso voto, que vai ser unha abstención, xa que nos consideramos que é unha petición noble por parte desta plataforma, pero o mellor favor que lle podemos facer ás xeracións venideras na que, entre outras, me encontro, é facer sostible o sistema de pensións. E a maneira de facerlo sostible é a través da Comisión e a través do Pacto de Toledo, que está activada a Comisión Parlamentaria. Sería a sexta vez que sería a sexta no período democrático que se vai facer e na primeira que se vai intentar contar con un fondo extraordinario de ingresos. Creo que o mellor favor que podemos facer ao sistema de pensións é que non teña déficit, facelo sostible e garantizar as xeracións venideras. Por iso, simplemente, a nosa abstención, nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Algúna outra intervención? Se non hai outras intervencións, sometes o punto de votación. Votos en contra da moción ningunha. Abstencións 8, 6 e un 7. 7 votos a favor, 17. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando que o Concello asuma a responsabilidade da xestión, limpeza e mantemento do pabellón de deportes de Salcedo Cabanas ou licite unha cesión con tales fins. Señor secretario, ten a palabra. Ahora chadou. A Comisión de Benestar Social ditaminou a presente proposición na súa sesión deste mes a favor cos votos do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos grupos do BNG, do PSDG-PSOE e de Marea Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra a señora Beigón. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores compañeros concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Como bien dijo el secretario, el dictamen de la moción fue aprobada por mayoría. Al abstenerse el resto, vamos a cruzar los dedos a ver si sale. Después de evaluar el deterioro que están sufriendo muchas de las instalaciones deportivas de nuestra ciudad en Pontevedra,
que me permiten calificarlas como un claro ejemplo de desidia y desinterés, sobre todo de falta de planificación en materia deportiva de este Gobierno, que consiente este deterioro permanente e constante de todas y cada una de las instalaciones deportivas de la ciudad. Hoy traemos esta moción que se titula que el Ayuntamiento de Pontevedra asuma la responsabilidad de la gestión, limpieza y mantenimiento del pabellón de deportes de Salcedo Cabanas, o bien conceda, licite una cesión formal con estos mismos fines. Expuesto lo anterior, añadir que el pabellón de deportes de Salcedo Cabanas, debido a la falta de voluntad de gestión por parte del Gobierno, presenta desde hace varios años unas deficiencias tremendas, un estado lamentable de abandono que con el paso del tiempo y la falta de control y mantenimiento se ve acentuado cada vez más. Las principales irregularidades y deficiencias que presenta actualmente esta instalación, pues no las voy a enumerar todas. En la moción hay 15, pero citaré las más importantes y en concreto una de las quizás que más hay que resaltar, porque probablemente con ella se podía paliar el resto, que es el punto número 1, que indica que no está definido el modelo de gestión y, por lo tanto, no hay un acuerdo formal de cesión que establezca las obligaciones y los deberes de las partes. Esta falta de acuerdo entre el Ayuntamiento y la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo impide que se pueda regularizar una situación en la que se encuentra esta entidad, la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo, sin que exista, por el momento, para la misma la garantía de que pueda disponer de un periodo de tiempo concreto para gestionarlo. Bien, no existe control del gasto de electricidad. Hay cosas que hay gente que no se las creen, pero son ciertas. Hay un gasto indiscriminado de electricidad. Con la electricidad se sufraga se alimenta la iluminación y la caldera. No hay control de gasto de agua ni de otro tipo de gastos. La instalación carece de personal, no hay conserjes, no hay personal de mantenimiento. Hay serias grietas que generan una gran inseguridad, manchas de humedad. La pista de juego presenta en diferentes espacios ligeros escalones que ponen en riesgo la práctica del deporte con caídas y accidentes. No se dispone de un horario al público para que esta instalación se pueda utilizar por todos. La limpieza oficial se hace una vez a la semana. Yo no sé si la gente aquí en sus casas la limpieza la hace una vez a la semana, pero en la práctica deportiva lo habitual es hacerla a diario. Y en el invierno se cuela el agua de la lluvia y el frío por la zona más alta de las paredes. Ya decir de los vestuarios, pues desgraciadamente otra vez más nos encontramos con una instalación municipal con vestuarios lóbregos, sucios y a todas luces faltos de higiene. ¿Qué se puede destacar? Que los suelos de las duchas están estillados, los falsos techos totalmente desencajados y levantados, se utiliza un vestuario como almacén, hay enchufes a la altura de las manos con la parte eléctrica expuesta y tengo que indicar que no se puede plasmar en papel que el olor a orina en algunos de ellos es realmente insoportable. También habría que decir, olor a orina, dije, no sé si no entendieron bien. En cualquier caso, una deficiencia gravísima y que le hemos puesto en conocimiento del alcalde, imagino que la señora da Silva habrá tomado buena nota, es que una de las salidas de emergencia está tapiada y la otra dispone de una cerradura que se encuentra cerrada con llave impidiendo abandonar el recinto en caso de emergencia. Bien, expuesta esta competencia y también las necesidades, elevamos al Pleno para su debate y aprobación la siguiente propuesta de acuerdo. Instar a la Junta de Gobierno del Ayuntamiento de Pontevedra a que asuma la responsabilidad de la gestión, limpieza y mantenimiento del pabellón de deportes de Salcedo Cabanas, o bien licite una cesión formal con estos mismos fines, con el objeto de que se puedan subsanar todas las deficiencias que acabo de citar, y que en la citada instalación deportiva igualmente se puedan realizar todas aquellas actividades físico-deportivas para las que fue destinada de forma óptima, con las garantías suficientes de seguridad, higiene, mantenimiento y funcionalidad y transparencia para todos los vecinos de la parroquia de Salcedo, así como para el resto del municipio de Pontevedra que la utilizan. Y esto es todo lo que queríamos trasladar y nada más, que muchas gracias. Vale, é que eu isto fago tan poucas veces que nunca me dou amañado. Ten a palabra a señora Moreira. Moitas grazas.
O Concello ten a competencia e a responsabilidade de xestionar, manter, limpar e coidar as instalacións deportivas municipais. Non compartimos o desleixo e desinterese que amosa este equipo de goberno polas instalacións deportivas, entre outras instalacións. Pero nós non estamos a favor de que esta xestión teña que ser a través da privatización do servizo, que para o único que serve é para que os cartos públicos vayan a máis duns poucos e sen ter retornos da comunidade. Se vostedes retiran da súa proposta o apartado de licitar unha cesión das instalacións, nos votaremos a favor. O que non imos facer é apoiar unha privatización. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Ten a palabra o señor Fernández González. Moitas gracias, señora alcaldesa, en funcións en este momento, así, non sei, en sustitución. Bueno, entrando en materia. Aquí hai, na moción do Partido Popular, hai dúas cuestións diferentes. Por un lado, hai unha cuestión relativa ao mantemento ou adecentamento das instalacións, e por outro, hai outro máis problemático, se se quere, que é a da súa xestión. Con respecto ao tema do mantemento e o de adecentamento, o certo é que, hombre, sin chegar a eses extremos catastrofistas que adornan o texto da moción, pois sí, é certo que a instalación, como todas, porque se usan, necesitan unha actuación. E nesa parte da moción podemos coincidir, máis alá da exageración con que se expresa o asinante da moción. Pero, bueno, tamén hai que dicir que algunhas cousas se foron mellorando, porque non é certo que non se actuara nesa instalación. Así, a bote pronto, recordo, por exemplo, que se mellorou a recollida de pluviais, que se instalou unha escaleira para acceder á cuberta e poder limpiala con seguridade e con comodidade, se adotaron medidas para evitar as condensacións, ou se cambiou o portal de entrada para axustar a normativa tamén, señora Vigón, en materia de evacuación. E tamén se avanzou nunha solución para o abastecemento de auga, que era un dos problemas que plantexaba o pabellón. Por lo tanto, algunhas cousas sí que se foron facendo, non? Pero o certo é que hai cousas que arranxar, non? O curioso é que o goberno cree que o mesmo habilita unha partida no orzamento do ano 2016 de 300.000 euros para arranxos de pabellóns. Non sei se se gastou moito, se gastou pouco, pero debería haberse utilizado para solventar estes problemas que se veñen detectando nestas instalacións, non só nestas, sino en todas, precisamente polo uso, non por outra cousa, non? Por lo tanto, hai unha certa responsabilidade evidente por parte do goberno de que esa partida non se haya utilizado para o que se tiña que utilizar, non? Pero, bueno, tendo en conta que este goberno, para licitar un parque público en Campolongo por 300.000 euros, anuncia que necesita un ano, pois, bueno, non me extraña que non fora capaz de gastar a partida de 300.000 euros. Dito isto, o clube que utiliza a instalación de forma prioritaria tampouco é alleo á responsabilidade, señora Vigón, porque non sempre cumpriu os seus compromisos. Porque a utilización dun pabillón de forma prioritaria leva consigo asumir unha serie de compromisos. E en máis dunha ocasión, e en máis de dúas ocasións, se plantexaron problemas importantes por unha falla de responsabilidade dese clube. A cambio da utilización preferente das pistas fora do horario lectivo, o clube debe responsabilizarse de un bo uso das instalacións. Chegar ali e ver como algunha nai ou algún pai está fumando dentro do pabillón diante do responsable do clube sin que este faga nada non é un bo xeito de corresponder ao esforzo que fai o Concello. Por non falar, por exemplo, do destrozo nun tapiz de Treboada. Se non está alterado, pregunte. Son dous exemplos, pero hai máis, Ou se cree vostede que os destrozos nos vestiarios se fixeron solos?
Hai, polo tanto, unha responsabilidade compartida, tamén polo clube que utiliza prioritariamente esas instalacións. O outro asunto que vostede plantexan é aínda máis complicado, e aí sí que non podemos estar de acordo. Fala vostede da xestión e faino dun xeito moi embarullado. Vostede critica a xestión actual e fala da falta dun conserxe para abrir e pechar, pero non sei se se percata de que, ademais do gasto que suporía ter personal para abrir e pechar os pabillóns do rural, hai ese pequeno detalle de que foi o seu partido o que impediu incrementar as plantillas de empregados públicos municipais. Por tanto, cae vostede en graves incoherencias. E esas incoherencias se incrementan cando afirma que, ao non estar definido o modelo de xestión, dá a entender que o clube se atopa nunha especie de indefensión, ao non dispoñer dun tempo concreto para xestionalo. Bueno, a nosa opinión é que se alguén sale beneficiado do actual modelo de xestión é ese clube. Moi, pero que moi beneficiado. E vou non deixar aí, moi, pero que moi beneficiado. O que ocorre é que hai algúns que entenden facilmente os seus dereitos e, en cambio, escapan das súas obrigas. É fácil queixarse e pedirlle todo o Concello e como se fose o único responsable. E o que parece que non entenden algúns é que tamén hai que asumir as responsabilidades. Se se está a disfrutar dun pabellón nas horas que necesita, e algunhas máis, home, tamén terá algo que decir na maneira de coidalo, de mantelo, non? Limpialo de vez en cando, ou procurar evitar actos de vandalismo, ou vixilar que os que van a xogar ali non acaben a patadas coas portas dos vestiarios. Digo eu. Pero que vostedes van máis lonxe. Vostedes falan dun modelo de xestión moi curioso. Vostedes piden que se licite unha cesión formal e dan a entender que esa cesión formal se lle faga ao Salcedo. Están vostedes pedíndolle ao goberno que conculque a lei. E esa non é a nosa forma de entender a política nin de facer oposición. Se están vostedes por un proceso de cesión da xestión, hai que facela como di a lei. E iso supón que, ao mellor, o Salcedo non acaba xestionando o pabellón. E, ao mellor, o Salcedo perde eses privilexios de uso que agora ten. Non sei se me entende, pero o que non vale tirar a pedra e esconder a man. Un proceso de cesión significa, formalmente, significa concurrencia competitiva. Faría ben o Partido Popular en explicarlle aos clubes, non só do pabellón de Cabanas, que esta proposta, ademais de privatizar a xestión, pode poñer os clubes das parroquias no mismo nivel de trato que os demais clubes. Por lo tanto, hai que ter cuidado cando se fan este tipo de plantexamentos. Exixencia de responsabilidade ao goberno? Toda a que sea súa. Ocurrencias de privatizacións á carta? Ninguna. Nós, desde logo, non vamos a apoiar esta moción porque nos parece un disparate. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Fernández. Señor Xunqueira, ten a palabra. Gómez Xunqueira. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas. A ver, primeiro de nada, tranquilicemos aos veciños e as veciñas de Pontevedra, non tanto de Salcedo, que coñecen perfectamente o seu pabellón, igual que todas as persoas que utilizan o pabellón de Salcedo, que son moitas, e moitas máis que a Sociedade Cultural e Deportiva Salcedo, a que aquí se fai referenza. Neste momento, naquel centro hai patinaxe, fútbol sala, taekwondo, gimnasia, baloncesto, e polas mañáns van os nenos do CEIP de Cabanas. É un pabellón moi utilizado. E tranquilicémoslos, porque vostedes, señora Begón, aquí escandaliza. Parece que quere meterlle medo aos veciños e as veciñas desta cidade. O pabellón de Salcedo non vai caer. Non ten problemas estruturais, como deixa vostede ver. Está nunhas condicións higiénicas aceptáveis. Está limpo. Está limpo. A pesar de que a vostede lle interese, xa nos lo fixo no anterior pleno. Non sei que querencia ten vostede pola
escatoloxía. Pero ese pabellón está limpo, está en boas condicións higiénicas. Ninguén vai mancarse por ir ali a facer deporte, como deixa vostede entrever aquí. Non hai ningún chanciño no chan en ningún sitio que provoque lesións. Non existe. Vale? Non hai problema. Tranquilicemos aos clubes, á veciñanza, á comunidade escolar, a todo o mundo. Vale? E sexamos serios e serias. Este pleno, señores do Partido Popular, exixe seriedade. Vale? Non utilicemos este xeito de asustar, de escandalizar, para arrimar a ascua non sei exactamente que sardiña. Vale? Porque a min, ou a nós, o único que nos queda aquí é pensar que vostedes teñen interese en afear calquera cousa que se faga, en afear como está Pontevedra. Este pabellón é utilizado por persoas que non son desta cidade, que temos que facer que veñan aquí, que queremos que veñan. E utilízano porque está en boas condicións. Vale. E vostedes afean. Pero por que afean que este pabellón está ben para ser utilizado? Será que había un problema grave e solucionouse? Será que negociando coas entidades da parroquia e negociando cos usuarios todas sabíamos que o principal problema que aquí había era a auga e que iso está xa solucionado? Precisamente cando se soluciona o problema grave que tiña este pabellón, veñen vostedes a afear o seu estado? A ver, un mínimo de compromiso con Pontevedra, con Salcedo e con todo o resto das parroquias. Un mínimo de compromiso, por favor. Vale? E vale para os señores do Partido Popular ou vale para a intervención de Marea. Eu non sei se estará vostede enfadada. A mellor está enfadada porque non a levaron a esa roda de prensa, pero con ese tono parece que teñan aquí moitas gañas de... aliándose así con este tipo de afirmacións que simplemente non responden á realidade. Vale? E non responde á realidade estas demandas. Non é o que os usuarios e as usuarias desta instalación demandan. Non é o que aquí aparece. Falen con eles, ou polo menos deixenos aos demais que se democráticamente consultamos coas persoas que utilizan a instalación e consultamos nos consellos parroquiais, que prioricemos, de acordo con eles, as actuacións que hai que facer. Ten problemas o pabellón e logo non vai ter. Con todos os usuarios que ten e todas as usuarias que ten, a instalación vais estropeando. O uso fai que as cousas haxa que melloralas. Mellorarémolas. Ao mellor é iso o que pretenden. Colgarse non sei exactamente que medallas. Que segundo vayamos facendo cousas, porque está previsto seguir actuando neste pabellón, igual que nos demais, está previsto seguir actuando aquí, vir a decirnos, que xa o pedimos nós. Pois mire, pedirémolo todas e pedirémolo todos. Vale. Agora, como explicou antes o meu compañeiro Luís Bará, co seu programa de goberno sería imposible. Vostedes hai mes e medio votaron por retirar, creo que era 1.400.000 euros das partidas de deportes. Non sei exactamente con que fondos pretendían vostedes que fixéramos isto. Todos os que están aí sentados. Con que fondos pretendían que fixéramos isto que nos demandan aquí agora? A ver, o compromiso ponse no orzamento. No orzamento hai partida para seguir actuando, porque efectivamente hai que actuar nas instalacións deportivas. Pero, se vostedes quitan a partida, pois sería absolutamente imposible. Así que, por favor, seriedade, seriedade. Non andemos tratando este pleno con trapalladas que ademais non responden á realidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Abeigón. Gracias, señor alcalde. Señor Fernández, don Agustín, le honra que reconozca las deficiencias. Usted, cuando fue concejal de deportes, la verdad es que lo que hizo fue totalmente insuficiente. Le he escuchado con atención y ha sido totalmente insuficiente. Y no solamente en el pabellón de Salcedo, sino a lo largo de toda su gestión. Usted no contentó a nadie. Usted no contenta a sus votantes. Ya le dije en otro pleno que cada vez que habla pierde 300 votos. Ya debe estar en números rojos. Usted
no contenta a los trabajadores y a los usuarios de las piscinas de Campolongo, o no los contentó, mejor dicho. Y siendo de la parroquia de Salcedo, no contenta ni a sus vecinos. Yo en su lugar les hubiese construido allí el Salcedo Arena, y usted lo que le ha dejado es la arena en Salcedo. Mire, usted dice que el club no cumplió sus compromisos. Por eso, el punto número 1 de esta moción, que bien podía usted plantearla en su etapa de concejal. Ha hecho referencia al tapiz. El tapiz se estropeó por culpa del agua y de las humedades. Ha hecho referencia a los vestuarios. Las puertas de los vestuarios se han estropeado por falta de una red en las porterías. Y después también me acusa a mí de que le queremos conceder la gestión a la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo. ¿Y usted qué fue lo que hizo si no? Hasta ahora la han llevado ellos la gestión. Bien, eso era lo que le quería decir a usted y ahora comentarle al grupo de gobierno que visto lo visto, yo me pregunto qué cometido tiene la concejala de deportes de esta ciudad. El otro día, un tema deportivo, responde el señor González Carballo, don Raimundo, hoy contesta el señor Xunqueira, donde Metro parece ser que la están relegando, señora Ribeiro. Repito, yo a día de hoy tampoco sé cuál es su cometido. Es una pregunta que me la vengo haciendo desde hace ya tiempo. A ver si actúa ya, por favor, y si no es usted, pues el señor alcalde. Le voy a decir despacito y vocalizando bien esto. Esta moción fue pensada para beneficiar a los vecinos de Salcedo, Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo, y por ende al resto de los vecinos. Esto lo digo porque a veces hay políticos sin ética ni elegancia política que tratan de intimidar a los vecinos y meterles miedo con frases como «el PP os quiere retirar todo esto». En algún caso se ha llegado a decir textualmente «vos van foder», vos van foder, vos van foder. Os quieren sacar todo. Van a empezar por aquí y luego las casas de cultura. Y efectivamente que les vamos a sacar. Efectivamente que les vamos a sacar, pero les vamos a sacar la roña y la mugre de los vestuarios, señor Xunqueira. Les vamos a sacar la falta de seguridad y todos los peligros que supone tener una puerta de emergencia cerrada y otra tapiada, señor Xunqueira. Y los escalones de la pista, unas paredes con grietas, las humedades. Y oírle usted que los vestuarios están limpios, yo creo que usted de profesión es filólogo. Corríjame si me equivoco, ¿no? O historiador. Bueno, en cualquier caso, daría un buen esteticista. Repito, le vamos a sacar también, asumir el riesgo y la responsabilidad de que le competa al ayuntamiento en el caso de que haya una denuncia por accidente o por lesión, que ojalá que no pase. Esto es lo que le vamos a sacar. Señor Lores, ¿usted cuántas veces fue al pabellón de Salcedo? Porque disponemos de imágenes desde el año de su construcción, en 1998, y ahora, y usted o bien no ha ido por allí, lo cual es gravísimo, o si fue, no ha hecho nada. Bueno, sí, dejar que las instalaciones se deterioren. Y le hago otra pregunta, señor Lores. ¿Usted sabe qué actividades se desarrollan allí, en el pabellón de Salcedo? Ya no le pregunto por los clubs, sino las actividades. Igual las que conoce son la fiesta gastronómica de pinchos y tapas que se celebró allí. Pero a mí, señor alcalde, me preocupa los deportes que se desarrollan allí, que hoy por hoy podríamos decir que son deportes de riesgo, que practican muchos niños de esta ciudad. Cuando venga este tal Tonucci creo que se llama, yo le recomendaría que lo llevara por allí a visitar el citado pabellón, ya que están siempre ustedes pensando en la seguridad del ciudadano, y llévenlo por allí. Ya verá que, bueno, yo creo que va a quedar contento, porque ahora ya las pistas ya tienen lombos incluidos, y me imagino que va a quedar de alguna forma satisfecho. Que vea la puerta de tapiada de emergencia y cerrada con llave. Señor alcalde, gestionar es administrar un bien y administrarlo
con seriedad. El gestor es aquel que es capaz de solucionar cualquier eventualidad con la mayor seguridad, rapidez y eficacia. Y por eso el Grupo Municipal del Partido Popular presenta esta moción para que se lleve adelante una cesión formal, que es una modalidad jurídica que permite que se cumplan los principios rectores de eficiencia, estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera. Es la mejor fórmula para gestionar esa instalación. Repito, votar a favor de esta moción es una garantía para que la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo, porque así tendría garantizada un periodo de tiempo concreto, sabrán a qué plazo atenerse, se sabrán cuáles son las obligaciones y los deberes de las partes, ¿de acuerdo? Que era algo que el señor Fernández debería de haber sabido. Ustedes ponen el acento en cosas frívolas, pero es un tema muy serio porque afecta a la seguridad y a la higiene de la gente que practica allí deporte. No consta ningún acuerdo de la Junta de Gobierno, en ninguno, que se haya otorgado o concedido un contrato formal a ningún tipo de entidad y de palabra no vale. Hace falta un contrato. A ustedes les han pedido permiso para pintar y su respuesta ha sido no. Les han pedido permiso para arreglar el suelo y su respuesta ha sido no. Les han pedido permiso para poner la red de la portería y su respuesta ¿cuál ha sido? No. Ahora pasan por allí y además de intentar amedrentarles con que os do PP vos van foder, sí están dispuestos a reparar y arreglarles las deficiencias, por lo menos en parte. A mí me gustaría saber, cuando ahora hay clubs que están realmente ahogados en una situación muy precaria, ustedes con qué cara les van a decir a esos clubs que se tienen que ir a entrenar a ayuntamientos limítrofes, que en Pontevedra no hay instalaciones. ¿Ustedes con qué cara les van a explicar a estos clubs, ¿vale?, que unos pagan y otros no pagan las instalaciones? Eso es lo que me gustaría saber. Esto es todo y muchas gracias. Moitas grazas, señor Abeigón. Señora Moreira, ten a palabra brevemente. Moitas grazas. Como non vai a reiterar a cesión directa esta que pretende, pois nos imos a posicionarnos en contra. En canto que falábamos de que non compartimos o desleixo interese en instalacións deportivas, nada máis que a xestión de Campo Longo de todo, e debaixo da autopista en Rosalía de Castro o campo de deportes aqueles están que dan pena. Grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, brevemente, frivolidade, señor Abeigón, é a que vostede utiliza cando plantexa tan alegremente mocións como esta, sin ter en conta as consecuencias do que vostede ou do que o seu grupo pretende, non? Señor Gómez Xunqueira, a seriedade, home, aplíquese o conto, con todo o cariño, aplíquese o conto. Non lle bote vostede a culpa ao Partido Socialista da súa incapacidade para xestionar unha partida orzamentaria. Hai unha partida de 300.000 euros do ano 16 para arranxos de pabillóns que, bueno, sigue aí, non? Por lo tanto, non nos boten a culpa a nós. Se non son capaces de licitar unha obra de 300.000 euros en menos dun ano, como o outro día comentou un dos seus compañeiros, non será culpa nosa. Cartos para mellorar os pabillóns existían no orzamento do 2016. Puderonse gastar e non se gastaron, pero non será culpa do Partido Socialista. En todo caso, insistimos que creemos que hai máis dunha culpa aquí, hai máis dunha responsabilidade e, por tanto, nós non podemos apoiar a intención do Partido Popular, que non é outra que privatizar xestións que nós non podemos admitir. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Gómez Xunqueira, brevemente. Señor alcalde, moitas gracias, señor alcalde. Estaba mirando para aquí. Pois sí, moi brevemente, porque, efectivamente, señora Abeigón, seriedade e frivolidades as xustiñas, Como que se va a vivir vostede a Salcedo, faría ali o Salcedo Arena? Fará o Salcedo Arena, viva donde viva, non?
Digo eu, non vamos a privilexiar os veciños dunha parroquia porque vivamos nela, ou que? Claro, parece unha cousa que dixo vostede así, que dixou caer, pero que ven vostede do partido que ven, coa experiencia que temos do seu xeito de xestión. E redactou unha moción que deixa moi claros todos os asuntos escatolóxicos, pero na moción non di o que vostede dixo agora que eu non quería creer, e agora o dixo, que hai que favorecer a sociedade cultural e deportiva Salcedo. Non haberá que favorecer aos usuarios. Ou a mellor si quiso vostede dicir que hai que favorecer a sociedade cultural e deportiva de Salcedo. Ten iso algo que ver con que o presidente sexa o seu interventor nos colexios electorais de Salcedo, do Partido Popular? Agardo que non, porque vindo vostedes de onde veñen, redactando esta moción que nos entende, pedíndonos que fagamos unha ilegalidade de entregar unha instalación municipal sin libre concorrencia e agora, ademais, aclaran que ten que ser a unha entidade presidida por unha persoa do seu partido. A verdade, eu faríamos mirar. Por lo tanto, ahora sí que se o noso voto era negativo, agora xa non hai dúbida ninguna. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, yo haría el Salcedo Arena en Salcedo o en cualquier otro sitio, porque Salcedo también es Pontevedra, señor Demetrio. Igual que Ponte Sampaio, Alba, Ibora. Para ustedes no, pero para nosotros esas parroquias también son Pontevedra. Y las haría en todas las ciudades, en todas las parroquias y en todos los lugares que pudiera. Igual que el pabellón de deportes no es de Lérez, que también pertenece al municipio de Pontevedra. Mire, yo le emplazo, señor Xunqueira, a que nos invite, igual que hace cuando se inauguran otras instalaciones y otros centros, que nos invite a los grupos políticos y a los medios de comunicación a asistir a una visita esta semana misma al pabellón de Salcedo para comprobar cómo brillan sus vestuarios, el paradigma de funcionalidad de la instalación, la pista y las grietas, y que nos invite a visitar incluso a los vecinos de Salcedo, porque para nosotros no son militantes, son vecinos, y todo el mundo tiene la libertad de elegir a quién le vota. ¿De acuerdo? Entonces, debería asesorarse también un poquito mejor jurídicamente, porque la cesión formal es una posibilidad que existe, ¿vale? Y que ahora mismo ustedes es que están, ahora mismo es que además es una contradicción lo que está diciendo, porque ahora mismo está gestionándolo esa sociedad cultural deportiva, con lo cual yo creo que caen ustedes mismos en sus propios contrasentidos. Termino diciéndole que están a tiempo y les pido, por favor, que consideren su voto a todos los grupos, porque de alguna forma pues aún tenemos la oportunidad de paliar un déficit que es el de instalaciones y el de gestión de instalaciones deportivas en esta ciudad. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Somete o seu asunto a votación. Votos en contra da moción do Partido Popular. 12, 3, 15, 17. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 7. Rexéitase por 8, perdón. Que antes faltaba un. Rexéitase por maioría. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación ao estado de abandono e deterioro que se atopa a Rúa da Santiña. Señor secretario, ten a palabra para o dictamen informativo da Comisión. Dictamen da Comisión Informativa, perdón. Na Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servizos do 14 deste mes ditaminouse favorablemente a proposición, votando a favor os representantes do PSDG-PSOE e o representante María Pontevedra, así como os do PP, e abstivéronse os 4 representantes do PNG. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Puente Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. Sí, efectivamente, a moción que rexistramos pois, ten como finalidade que se actúe na totalidade da Rúa da Santiña e unha zona que
en fin, sobra dicir a súa importancia, o seu valor tanto histórico como turístico, non? Histórico por ser parte, teóricamente, da traza da vía romana que pasaba por Pontevedra, a 19, e turístico a día de hoxe, porque forma parte do camiño portugués a Santiago de Compostela, e son milleiros os peregrinos que cada ano pasan por esta zona da nosa cidade rumbo a capital de Galicia. Ademais, e fundamentalmente no día a día ali, hai veciños e veciñas que obviamente residen na zona e que padecen tamén o estado no que está esta vía. Por unha banda, cun firme en mal estado, no que xa é imposible rebachear máis porque é un rebacheo e un parche continuo, na meirande parte do Treito, agás, na zona de detrás do Mercadona, por entendernos, que é de recente urbanización. A todo iso súmase un volume de tráfico elevado, posto que tamén, como todo mundo sabe, serve de atallo para comunicar a estrada de Vilagarcía coa zona do Burgo e de Pasarón, e tamén isto implica unha inseguridade importante tanto para os peregrinos como para os veciños e veciñas que transitan a pé por esta zona. Na súa contorna está a fonte da Santiña, que tamén un ben patrimonial catalogado tanto municipal como autonómicamente, que está nun estado de abandono importante, cun contenedor a súa beira que afea bastante o entorno e transmite unha imaxe de pouca salubridade da propia fonte, e en definitiva nos atopamos cunha vía que está mal conservada e abandonada incluso. No contexto dos fondos europeos DUSI se mencionou tanto a actuación da Ponte do Burgo como a propia actuación na Rúa da Santiña, figuraba entre as peticións que o Partido Socialista fixo para incluir neses fondos DUSI, e tamén, hai que dicilo, entre as propostas que o Goberno tiña a respecto. E, vimos como nestes días se daba por descontado esa actuación que nos compartimos e que nos parece moi atinada, moi acertada e tamén moi necesaria na Ponte do Burgo, na súa penalización e na súa restauración, pero se obviaba a actuación na Rúa da Santiña, que, aparte de permitir recuperar este ben, daría un servicio importante para os veciños da zona. Por eso presentamos esta moción que pide 4 cousas fundamentais, que se rehabilite e se actúe na totalidade desta rúa, de xeito que permita poñer en valor ese contido histórico e turístico ao que facía referencia inicialmente. Segundo, que se coide e se manteña regularmente liberándoa de maleza. Terceiro, poñer en valor concretamente a fonte da que falaba tamén anteriormente, e, por último, de non existir impedimento técnico, que se inclúa esta obra antes que finalmente sexan financiadas cos fondos DUSI. Nos entendíamos que por unha cuestión de axilidade, no sentido de que os fondos DUSI teñen un período no que hai que executalos e, polo tanto, gastar os cartos e facer esas obras, e os fondos propios son máis laxos, depende da vontade do Goberno executala ou non nun período ou nun ano concreto esa actuación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Abal. Moitas grazas, señor alcalde. Efectivamente, esta é outra obra do parálise da Concellería que leva o señor Luís Bará. Fai xa máis dun ano, saiu o concelleiro delegado na área de mobilidade, servizos e infraestructuras e anunciaba en roda de prensa a reforma da Rúa Santiña, iría parella a reforma da Ponte do Burgo. A semana pasada, en comisión, enterámonos que a reforma que ten pensada para este ano non contempla a reforma da Rúa Santiña. Teño aquí un recorte da propia páxina web do BNG, xa aquí o concelleiro Raimundo, moi sonriente, sai moi ben nesta foto, moi sonriente, e anuncia tamén, en outubro de 2016, anuncia que os presupostos deste ano incluirán a reforma da Rúa Santiña. E nos encontramos con que para este ano non parece ser que non se vai ter en conta esta reforma e vaise perder outro ano máis. Hai 7 millóns de euros en executar en inversións, hai 5,4 millóns de euros de superávit. Esta reforma é prioritaria, é recurrente as verbas do señor alcalde,
que di que neste mandato quere arranxar e reformar o Camiño Portugués, a Rúa Gorgullón, a Rúa Toro Pedrallo, o Verse do Camiño, a Santiña, pero a día de hoxe non temos nada e seguimos sen nada. Por lo tanto, noso voto a favor, nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor Bará, ten a palabra. Sí, non sei que lle parece mal verme aquí, non? Gustaríais verme lonxe, pero bueno, de momento va a meter que aguantar aquí un tempo aínda, non? En fin, que tampouco lle vou lembrar outra vez todas as modificacións que propuxeron vostedes á baixa de partidas que teñen que ver con obras urbanas, con accesibilidade urbana, e no caso do PSOE, curiosamente, pois que prevían reducir 400.000 euros nunha partida de vías urbanas para facer unha vía sanitaria e outra partida para trasladar o parque de autocaravanas. En total eran 800.000 euros. Bueno, agora eu creo que está nunha liña, creo que máis sensata, máis coherente, de propoñer melloras en rúas que realmente sí que necesitan actuacións e non esas que nós entendemos que non eran prioritarias. Efectivamente, o Goberno Municipal xa anunciou o ano pasado a vontade de priorizar neste mandato todas as actuacións que dentro do ámbito do Camiño Portugués, porque efectivamente recoñecemos que en zonas como, por exemplo, o Gorgullón ou a Santiña non dá a mellor imaxe para os peregrinos, pero ademais é que ali viven moitas persoas de Pontevedra e, polo tanto, iso ten que ser prioritario, mellorar as condicións de vida, a calidade de vida para a xente que vive ali. Polo tanto, no ano 2016 encargamos, efectivamente, o proxecto de reforma da Ponte do Burgo, que lle acabamos de presentar, ademais, nunha comisión informativa e onde xa lle comunicamos. O que pasa é que, eu non sei se vostedes non se pasan información ou non van ás comisións ou despois non se acordan, pero ao señor Abal recomendaríalle que lle pida ao señor Moreira que lle deixe ir á Comisión de Infraestructuras e de Obras para estar ao tanto destas cuestións, porque ali xa fai meses que anunciamos que íamos reducir o ámbito de actuación da Ponte do Burgo, primeiro, por cuestión de contía económica do investimento, e segundo, porque era unha obra que necesitaba ser consensuada con costas a máis con patrimonio, polo tanto, tiña moitas complexidades e preferíamos delimitala mellor e, polo tanto, vaise facer aí unha obra que ten un orzamento de 1,8 millóns de euros. Pero vostedes debían querer que se fixese unha única actuación de 5 millóns de euros e que collese xa toda a zona norte da cidade. Pois non, porque nós temos tamén en redacción os proxectos do Gorgullón, o proxecto da Virxe do Camiño, e, polo tanto, tamén son obras prioritarias para este mandato. Estábamos negociando coa Xunta, ademais, melloras no entorno da estación de autobuses en a Ponte do Couto e agardamos tamén contar coa colaboración do Goberno galego para cometer melloras nese ámbito. E tamén, desde logo, na Rúa da Santiña, porque forma parte tamén desa traza do Camiño Portugués e da antiga Vía 19, non da Perloca Marítima, que será outra, pero sí que forma parte da traza desa ruta tan importante a nivel turístico pola nosa cidade. Por lo tanto, vai ser obxecto de importantes investimentos neste mandato. Con respecto á Rúa da Santiña, teño que decirte que xa no seu día se fixeron melloras neste ámbito, fundamentalmente na cuestión da mobilidade, porque era unha rúa que tiña dobre sentido, e, por lo tanto, era imposible para o tránsito peonil e había continuos problemas nese sentido, fixo tamén calmado o tráfico. Pero, bueno, recoñecemos que é unha rúa que necesita, tanto na zona urbana como na zona máis rural, importantes melloras, e que, en todo caso, estamos a falar dunha rúa que ten aproximadamente, debe andar polo quilómetro de longitude entre a zona urbana e rural, e, polo tanto, pensamos que se debe abordar unha reforma posiblemente por fases. A vostede xa sei que non lle gusta facer as cousas por fases, pero a contía económica, ao final, obriga a tomar este tipo de decisións, non? Por lo tanto, diferenciando a zona urbana da zona rural, e tamén estamos á espera de saber se podemos contar na xudicación das obras da Ponte do Burgo con a posibilidade de facer melloras xa no entorno da Rúa da Santiña. E con respecto á DUSI, entendemos que non hai ninguna garantía de que vai ir máis rápido esta actuación, porque a DUSI prevé actuacións ata o ano 2021, polo tanto, estaríamos xa fora do ámbito deste mandato, polo tanto, non é garantía. E pensamos que é mellor na redacción do acordo deixar fora ese apartado. En todo caso, o Concello, o Goberno Municipal adquire o compromiso de incluir estas obras nas súas planificación de actuacións para este mandato dentro desa priorización das actuacións no ámbito do Camiño Portugués no seu paso pola cidade. E vamos a votar a favor, por tanto. Moitas grazas, señor Barás. Sometemos a votación. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción ningún, abstencións ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto
ser na alusión, non, bueno, falas con eles. Punto número 9, proposición do Grupo Municipal de María de Pontevedra para instar a Xunta de Goberno a presentar unha proposta de reforma de regulamento de uso e verteduras á rede municipal de saneamento que contempla unha reducción significativa da distancia a partir da cal se obriga aos veciños a conducir as súas aguas ao sumidoiro. Señor secretario, ten a palabra. Ten a palabra. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios de xaneiro ditaminou a presente proposición favorablemente por unanimidade. Grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, son numerosos os veciños das parroquias do Concello de Pontevedra aos que lles foi chegando unha carta certificada do Concello obrigándoos a conectar a súa vivenda á rede de sumidoiros coa ameaza de seren sancionados se non o facían. Moitas son vivendas citas en lugares onde os veciños puideron conectarse hai anos pagando unha cantidade media de 500 euros. Agora, para apremar os que non quedaron servidos, invócase o artigo 31 do actual regulamento de uso e verteduras á rede municipal de saneamento que di a obriga establecida neste artigo só será exixible cando na vía pública que teña fachada parcela edificada exista sumidoiro público ou cando houbese a unha distancia inferior a 100 metros. Con exencións soamente se é preciso atravesar unha estrada nacional, o trazado ferroviario ou a canle dun río, queres obrigar aos veciños a conectarse e a facelo correndo co custo das obras correspondentes sobre camiños e pistas públicos. A marxe da aparición de atrancos que obriguen ao uso dun motor de bombeo, o cal podería encarecer o custo aínda máis, o gasto medio desas obras está sendo na actualidade de 100 euros metro lineal, o que leva a que alguén coa fachada da súa casa a 95 metros deba pagar coa fachada da súa casa a 95 metros da arqueta máis próxima deba pagar pois ata 10.000 euros nos casos extremos. Co ánimo de reparar esta injustiza de trato e para a tranquilidade dos veciños afectados, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra propón que o Pleno inste o Grupo de Goberno a elaborar unha reforma deste regulamento e máis a que no texto resultante se modifique expresamente ese artigo 31, apartado 2, onde establece unha distancia inferior a 100 metros. Propoñemos a súa reducción nunha proporción que faga menos gravosa a obriga establecida pros veciños afectados e lles evite os agravios comparativos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei. Señora Rei, ten a palabra. Gracias. Marea pretende reformar este reglamento proponiendo una reducción significativa de la distancia indicada de 100 metros sin especificar en cuánto. Yo creo que deberíamos declarar varios puntos. Primero, en el caso de modificar este reglamento, se provocaría un agravio comparativo con las personas que en su día acataron el reglamento e invirtieron su dinero en ponerse al día en la legislación al respecto. De manera que si se redujese esta medida, se estaría aplaudiendo a aquellos que se negaron a cumplir lo establecido. Segundo punto, y como bien indica en la exposición de motivos la moción, en su día el Concello dispuso de una posibilidad de conexión por 500 euros, a la que muchos se acogieron y otros no quisieron o no pudieron. Y desde la entrada en vigor del mencionado reglamento, cualquier edificación construida lo debería haber tenido en cuenta. Tercer punto es que la inversión económica necesaria para ejecutar esa conexión en estas épocas de crisis puede provocar una crisis económica en muchas familias, por lo que es posible que no puedan atender ese coste, sean cuales sean los metros a los que haga referencia el reglamento. No obstante, la ampliación de la red de saneamiento municipal posiblemente ha dejado fuera de posibilidad la conexión de coste reducido a un importante número de viviendas. Por todo ello, Ciudadanos considera que la reducción de los metros exigidos no es ni una propuesta ni una solución coherente, ya que no es lo mismo una persona que en su día no quiso conectarse a un bajo coste que la persona que no pudo por estar a más de 100 metros, pero sí quería conectarse, o la persona que en estos momentos no puede afrontar el coste. Consideramos más lógico analizar cada caso, cada ampliación realizada, cada posibilidad de conexión, realizando un estudio particularizado y se analice el estado del saneamiento, presentando además un posible plan de financiación a largo plazo por parte del Concello para los ciudadanos y las ciudadanas que realmente lo necesiten. Moitas grazas, señora Rei. Señor Moreira, ten a palabra.
Gracias, señor presidente. Eu, en primeiro lugar, quero agradecer a Marea por traer esta moción, xa que nós non podíamos traer xa máis de 5 ou 6. Está claro que Marea empezou que estaban na rúa aí cunha vasoira, decían nos barre Pontevedra de PTVs, de políticos de toda a vida. Ahora xa cambiaron, xa non barren PTVs, senón que barren mocións do Partido Popular, o cual nos parece ben, e pouco a pouco ahora xa queren, dentro de pouco xa os vemos no goberno, porque se ve que na oposición non lles gusta moito estar e queren estar xa no lado da casta, non? En todo caso, nós imos a votar a favor, pero en todo caso, as noticias que nós temos a de tempo, porque sabe vostede, señor Rei, que vamos detrás deste tema do timo do alcantarillado moito tempo, as noticias que temos é que xa se está traballando para modificar o regulamento e reducir esta distancia. En todo caso, ningún problema por votar a favor, posto que no fondo unha moción nosa non teria sentido que votásemos en contra dunha moción nosa. En todo caso, moitas gracias pola xestión feita, señor Rei. Gracias. Señor Moreira, moitas grazas. Pasamos, señor González Carballo. Ten a palabra. Moitas gracias. Se os imitan a vostedes, quedalles a oposición para rato, O sea que, bueno, non o sei. Ben, sin entrar na exposición de motivos que dice cousas que non son exactamente certas, non? Porque, quero dicir, hubo xente que non se conectou porque non lle dou a realísima gana, o sea, non é porque estén a máis distancia ou a menos distancia, e os milleiros e milleiros de cartas non son tantos porque hai moitísima xente que está conectada, por tanto, son poucas as cartas que se lle enviaron aos veciños non conectados. E, en canto ao custe, que eu sepa, no que se está facendo agora de Mourente, a oferta que teñen os veciños é 50 metros lineais, perdón, 50 euros metro lineal, co cual, pois, como moito, daría 5.000, non 10.000, pero, bueno, con independencia desas cousas, dicirlle que nos parece ben esta moción, que, evidentemente, estas cuestións son fundamentalmente ou se plantexan por motivos medioambientais, na medida en que é bo que se conecten os propios ciudadanos, pero tamén por cuestión de solidaridade, non? É dicir, se se fai un investimento nunha zona, pois o normal é que se conecten os veciños e veciñas. Estamos, como decía o representante do Partido Popular, traballando xa no anteproxecto deste regulamento. Agardamos que, se non é o próximo pleno, sea o seguinte, xa poida vir este regulamento e, evidentemente, non só se van a contemplar as cuestións relativas á distancia ou aos bombeos, etc., senón todo o que se refire á adaptación á normativa vixente de lei de augas, regulamento de saneamento, directiva de servizos, etc. É dicir, vai a ser unha modificación completa do servicio e, xa digo, agardamos que ou ben no próximo pleno, senón no seguinte, xa teña habido aquí. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Rei, ten a palabra. Bueno, primeiro, en resposta ao que decía a concelleira de Ciudadanos, marcar un mínimo non ten sentido. Marcar un mínimo. É evidente que o actual de 100 metros é excesivo, que é gravoso, que agravia a moitos veciños e que puido haber casos de veciños que, podendo conectarse, pagando eses 500 euros de que se falou aquí, non o fixeron voluntariamente, pero o sentido desta moción non vai para non vai sobre eses veciños, senón que a nós recorreron moitos veciños que non tiveron oportunidade, porque non pasaba unha arqueta na proximidade da súa casa, de conectarse por eses 500 euros. E obrígaselles agora, sempre que queden a 100 metros, a menos de 100 metros de distancia da arqueta máis próxima, a facelo e a pagar unha multa se non o fan. 100 metros parecennos excesivos. Nos consultamos realmente, aproxímase máis a realidade ao custo de 100 euros o metro lineal
que o custo de 50 euros o metro lineal, e nos parece que isto debería resolverse baixando significativamente a distancia das casas. E sobre o que dicía o señor Moreira de que levaban presentadas unhas cuantas mocións sobre isto, a min non me consta en ningún caso que o Partido Popular propusese reformar este regulamento e baixar a distancia das casas. Sei que tiveron unha especie de oficina aberta para que os veciños fosen consultar con vostedes, pero despois non souberon canalizar iso para que no Concello se lle dese unha resposta satisfactoria ás demandas deses veciños. Nada máis. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción. Ningún. Abstención. Un voto en contra. Señora Rei. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 24. Apróbase por maioría da corporación. Punto número 10. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ás necesidades do barrio da Seca. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame informativo da Comisión. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, na súa sesión de 14 deste mes, ditaminou favorablemente e por unanimidade a presente proposición. Señor secretario, ten a palabra a señora Rodríguez Teso. Grazas, señor alcalde. Simplemente traemos esta moción aquí, como outras tantas que xa se trouxeron polo desleixo do goberno do Bloque Nacionalista de cara aos barrios e ás parroquias deste concello. O barrio da Seca, barrio que coñezo porque ali nacín e ali me criei e ali volvo vivir agora, así que si pode decir, señor Bará, que está a miña familia, porque tamén estou eu. Fala vostede de que nos dá a benvida a facer este tipo de oposición. Señor Bará, eu non sei a que tipo de oposición se refire vostede, porque non quererá que lle lembre as diferentes mocións que este grupo do Partido Popular leva presentadas de necesidades en parroquias e barrios, aprobadas ademais neste pleno e das que nunca máis se soubo. A ver se algún día lle podemos dar nos a benvida a cumprir os mandatos do pleno e a levar a cabo os arraxos das necesidades que se presentan. En concreto, no barrio da Seca, entre moitísimas cousas, hai dúas que realmente son urxentes, como é o cambio do cadro do alumeado público, porque está nun sitio realmente perigoso, eu supoño que xa sabe onde está, que o ten visto, porque ademais arránxase constantemente a porta e cámbiase o candado porque o rachan. A fala cos veciños din que o máis lóxico sería subilo por enriba dos 2 metros para que os rapaces, que normalmente son rapaces de entre 20 e 30 anos, van ali a cortar a luz, vale, para poder facer o que non se debe pola noite, como entrar nas casas, por exemplo, vale, e nos vehículos para roubar. O lóxico sería telo moito máis arriba, porque se isto pasara só unha vez, pois entenderíamos que non se lle fixera caso, pero, señor Bará, isto pasa un día sí e outro tamén. E outro problema que hai tamén acuciante é nun dos patios que hai das vivendas, supoño que veron as fotos outro día na comisión, se non teño aquí para que as poida ver, vale? Hai unha arqueta que está absolutamente colapsada, que hai que andar baleirando cada 2x3 cun camión de biacua. O lóxico sería ver que pasa cos sumidoiros que hai ali, en que condicións están, e que é unha falta total de humanidade ter a xente dese patio así, porque apesta desde que se entra no patio. Xa por non falar de outras cousas como dos xardíns que crecen a lo loco, porque hai, non sei como chamarlle a isto, que ni siquiera hai que plantalo, xa sale solo. As ratas tamén salen dos buracos. Eu, visto o que vostede dixo outro día aos medios, que me puxo moi contenta, a verdade é que, está ben que se vai vendo o que se fai mal e reconocendo o que os demais facemos ben, e que as continuas críticas do PP sobre o mal estado de barrios como da Seca e as queixas sobre a suposta inacción do concelleiro de Obras Urbanas levaron ayer a Luís Bará a reconocer que é preciso un plan de mejoras e a garantizar que este se vai levar a cabo. E máis, o señor Bará di, as propostas que fai o PP son razoables.
Grazas, señor Bará. Como considero que as considera razoables, entón entendo que se van a arranxar os problemas que hai no barrio da Seca. Moitas grazas. Fernando González. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós vamos a apoiar esta moción. Cada vez, a medida que vai avanzando o mandato, queda máis claro que este goberno, neste mandato, votou por manter dúas realidades. Unha realidade que vende como modelo de cidade, que forma parte dos vídeos promocionais e que se utiliza como escaparate e que está moi ben, está francamente ben. E outra realidade é que este goberno decidiu, conscientemente, entendo eu, olvidarse daquilo que non sale nos vídeos. Entón, chámese a Seca, chámese Mollabao, chámese Gorgullón, chámese Burgo, Monteporreiro ou calquera zona da periferia. Como non sale nos vídeos, non existe. E dende a súa toma de posesión, vostede decidiu que ese mundo, como non existe, asistimos a unha curiosa situación. Orzamentan vostedes partidas que logo non consumen. E así son esas partidas coas que deberían atender os barrios. Pontevedra sigue tendo un importante déficit na súa periferia. É unha débeda que temos todos cos seus veciños. Fixéronse cousas no pasado, fixéronse cousas. Arranxos importantes en Monteporreiro, cando cada vez que chovía había zonas inundadas porque se mezclaban as pluviais e se arranxaron. Arranxos no propio barrio da Seca, tamén no seu momento, ou no dos Alguiriños, ou en San Antoniño, e mesmo na zona vella. Curiosamente, dirixidos todos polo Partido Socialista. Vostede é moito máis de Benito Corval ou de Cruz Gallastegui, non? É moito máis disso. E eu non lle discuto que foron creen de crear un relato onde conseguiron que non se fale dos barrios. Eso non lle discuto. Que non se fale do saneamento, que non se fale de falta de transporte, ata tal punto que vostede interioriza ese silencio cando vai a falar co presidente da Xunta. Entón, se olvida de plantexar esas necesidades porque vostede o cree. Vostede o cree. Entón, é como se non existira ese mundo, non? Ese discurso tan ben estructurado que están vostedes mantendo aquí, de botar man da nosa postura nos orzamentos, pois non se sostén moito, señor Bará, non se sostén. A verdade é que non se sostén que isto sea unha cuestión por falta de cartos cando vostede é responsable de gastar 60.000 euros en Cruz Gallastegui e non se sabe moi ben en que. Ou que é vostede corresponsable de que só se executara o 55% das partidas de investimentos do orzamento do ano 16. Por tanto, é difícil que se sosteña ese discurso. Por tanto, a xestión é súa, para ben e para mal, é súa. Por tanto, dediquen o tempo a xestionar en vez de dedicarse o tempo a criticar a oposición, e sobre todo ao Partido Socialista. Dedíquenlle máis tempo a xestionar e así, ao mellor, en vez de tardar un ano en licitar unha obra que non chega aos 300.000 euros en Campolongo, tal como dixo o concelleiro a semana pasada, ao mellor tardaban un pouco menos. Si se poñen a traballar, ao mellor son capaces de conseguirlo. Por tanto, eu insisto, o seu relato, señor alcalde, ten unha grieta por cada barrio que vostedes esquecen. Ten unha grieta por cada barrio, non? E esas grietas acabarán por derrubar ese andamiaxe mediático que con tanto ahínco vostedes crearon e que realmente lles funciona moi ben. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín Fernández. Señor Bará, ten a palabra. Cando lle dea. Moitas grazas. Ben, eu o único que fixen foi saudar esa actitude da oposición de presentar propostas. Fai 2 meses pedían que se reducisen as partidas e agora presentáronos, quero referirme expresamente ao PP e ao PSOE, mocións para facer actuacións que eu cifro en máis de 10 millóns de euros en 8 ámbitos da cidade. Por lo tanto, benvida esa nova actitude. Ben,
vostede, señora Teso, eu creo que deberían nomeala embaixadora internacional do barrio da Seca, porque realmente fala vostede maravillas do barrio. Fala dun barrio que está pragado de ratas, de aguas fecais, sen limpeza, abandonadas as zonas verdes, escorrentías. Parece que é unha descripción un tanto apocalíptica ou dantesca ou, se quere, catastrofista. Non creo que se acusa para tanto, a verdade. Porque eu tamén vou por ali e falo coa veciñanza e tampouco vexo esa situación. É dicir, os servizos de xardíns van periódicamente, como foron sempre, a cuidar os espazos verdes e, igualmente, hai servizo de limpeza, hai todos os servizos que hai en todas as zonas do Concello e, para nada, compartimos esa visión catastrofista e apocalíptica que vostede dou aquí. Desde logo, vostede moita propaganda ao barrio non vai facer. Así, En todo caso, non somos conscientes de que, como todos os barrios, necesita labores de mantemento, de conservación, que imos seguir facendo, como se viñeron facendo ata agora. Iso sí, en espazos públicos, non en espazos privados. Por tanto, non nos pidan que arranxemos o que está en espazos privados. E vostedes falan aquí dunha cuestión sumamente importante como é o cadro de alumnado público, que vostede mesmo recoñece que hai sabotaxe por parte de xente, non sei se do barrio ou non do barrio, para ir ali a saltar as casas, que se cambiou e que se reparou en innumerables ocasións. E vostede propón que se poña a 2 metros, é dicir, para que suban, pensa que non van subir a 2 metros para rompelo. Por lo tanto, esas cuestións estánse atendendo. Outra cousa que nós non podemos loitar contra ese tipo de actitudes vandálicas de xente que ten como principal función destrozar os bens públicos. En todo caso, sí que se está sistemáticamente repoñendo e reparando. Por lo tanto, imos seguir nesta liña e imos, por lo tanto, votar a favor desta moción, en que para nada compartimos a exposición de motivos, que xa digo que non lle fai ningunha propaganda positiva ao barrio, porque tampouco me parece que se corresponda coa realidade. Moitas grazas, señor Bará. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señor Bará, por desgraza, sí que teño que ser embaixadora do desastre que hai na Seca grazas ao goberno do BNG. Vale? As fotos que aquí están aquí porque non as invento. Vale? Pode vostede repasalas todas. E os veciños foron os que me levaron a cada sitio. Vale? Entón, por favor, non sigan facendo o mantemento que están facendo a toda agora, porque entón vamos seguir igual. Fagan algo, algo. Xa non pido todo, pero polo menos algo. Porque isto é unha vergonza. Home, por Dios, ainda tengo morro de decir que va todo de maravilla. Moitas grazas, señora Teso. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da moción? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 11. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa aos usos do Pazo de Lourizán. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da Comisión Informativa correspondente. Que é a de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, a 14 de febreiro, ditaminaron favorablemente a proposición a favor os representantes do BNG, do PSDG-PSOE e de Marea Pontevedra e en contra os dous representantes do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, este asunto nace de unha mala decisión. Non sei siquiera se o calificativo pode ser axeitado, mas nace dunha decisión horrorosa para o futuro de Pontevedra, como foi a concesión por o goberno do Partido Popular en funcións de unha prórroga a ENCE por uns cuantos decenios máis. Este é o punto de partida, que non está de máis lembrar. E a partir desa barbaridade xorden outra serie de acontecementos e sempre, ao redor das decisións da empresa, vemos ao Partido Popular. Talmente parecen axentes comerciais ou empregados da empresa, porque tanto podemos velos e escoitalos acusando a todos aqueles que estamos en contra da permanencia de ENCE na nosa ría de atacar os postos de traballo, como vemos ao portavoz do Partido Popular convertido en xestor administrativo vendendo esa fantasmada de axudas, e, últimamente, coñecemos o pluriemprego do vicepresidente da Xunta, que creo que hoxe é presidente en funcións, que se converte en axente inmobiliario da empresa. E a última controversia me referida precisamente a esa nova profesión do señor Rueda de axente inmobiliario referida ao Pazo de Lourizán. O Pazo
non o vamos a descubrir nós, é un edificio senlleiro, cunha finca espectacular, que é propiedade da Deputación e que se atopa cedido mediante un convenio á Xunta de Galicia para fins docentes e de investigación. Trátase dun inmoble de altísimo valor patrimonial, ao igual que a finca que o complementa, máis de 50 hectáreas onde se poden atopar unha enorme variedade de especies arbóreas, tanto autóctonas como foráneas. Nese convenio, asinado no seu momento, establecese claramente que a responsabilidade do mantemento e coidado das instalacións é da Xunta de Galicia, como usuaria das mesmas. E a ela lle compete, polo tanto, mantelas en bo estado de conservación e darlle o uso para o cual se asinou o convenio. Ocorre que a Xunta de Galicia e o PP as cousas públicas non lle gustan demasiado e en canto pode ou privatiza ou vende. Porque está no seu ADN, non? E non vai a fortalecer o público, e si en cambio vai a botar unha manciña ás grandes corporacións que para algúns é un xeito de ir facéndose unha especie de plan de pensións para cando deixen a política. Agora tocoulle ao Pazo de Lourizán. De repente, ENCE, que se sinte absolutamente respaldada polo goberno do Estado, di que ten interese nel, pero para sacalle rendemento privado, para facer negocio. E o PP non tarda nin un chisquiño en poñerse á disposición da empresa para que o que faga falta. E se descolgan con esa idea de cederlle o uso a cambio de que yo arranxen. A verdade é que a simple consideración desta posibilidade indica claramente que vivimos nun mundo de tolos. Vivimos un mundo de tolos, porque o normal sería que isto non houbera pasado dunha ocurrencia e que investiramos o tempo en cousas máis serias. O problema xurde na posición ambigua que nun primeiro momento se adoptou na Deputación Provincial. É que en lugar de salir a rexeitar con contundencia esta barbaridade, aparece na boca do seu vicepresidente cun discurso preocupante, dando a entender que a Deputación non se oporía a que a Xunta fixese o que considerase oportuno co Pazo. Semellante afirmación que está recollida nos medios de comunicación sembrou a alarma non só nos socialistas, senón en outros grupos e colectivos que defendemos o traslado fora da ría de Ence. A nós é de recoñecer que nos sorprenderon moito estas declaracións polo que significaban de deixar aberta esa porta do PP a Ence. E a vista das reaccións que se produxeron a raíz desas declaracións, esta perplexidade, como digo, estendeuse a outros colectivos que están implicados nesa loita por trasladar da ría o complexo industrial. A nosa preocupación tampouco diminuiu cando comprobamos que o señor alcalde nin menciona o tema na entrevista co presidente da Xunta. Un silencio que a nós non nos gustou nada, pero nada de nada, tanto neste tema como noutros 20 asuntos que vostede podía tratar e non tratou co señor Feijóo. Pero neste caso, a preocupación era máis intensa, porque parecía de alguna forma conformar unha nova posición do BNG en consonancia co manifestado polo vicepresidente da Diputación. Afortunadamente, fai uns días, a presidenta da Diputación impuxo a cordura que faltou nas declaracións do vicepresidente, e a cousa quedou aclarada e esperemos que finiquitada. E lle damos a benvida a esa posición ao señor Mosquera, porque de sabios é rectificar cando se mete a pata. Esperemos que o faga máis a menudo, o de rectificar, o de meter a pata esperemos que meta canto menos mellor. A nosa moción o que persigue é que esta corporación traslade a Diputación e se manifeste claramente polo carácter público do Pazo de Lourizán, tanto no que se refiere á súa propiedade como ao seu uso, agora e no futuro. E esperamos desta corporación conseguir ese apoio disipando esas dúbidas e transmitíndolle unha mensaxe clara á Xunta do PP de que Pontevedra non está en venta. Moitas gracias. Señor Fernández, señor Moreira, señora Moreira, no.
Señora Moreira, ten a palabra, sí. Moitas grazas. O Pazo de Lourizán chegou ao deterioro que amosa actualmente pola neglixencia nas funcións das administracións responsables. A Xunta de Galicia desde o ano 1990, pero tamén da Deputación de Pontevedra, que nunca lle exixiu o cumprimento deste convenio. Unha irresponsabilidade que pon en perigo o inmoble do Pazo e que agora, por querer aproveitar para lavar a imaxe dunha empresa privada, ENCE, que, como xa se sabe, leva agredindo ambiental, social e económicamente na nosa ría, agora saen coa ocurrencia dunha proposta de inversión privada nun ben público. Como recolle o convenio, a Xunta de Galicia é a que tivo e ten que efectuar as obras de conservación e mantemento neste inmoble de ben común, así como tamén coidar e responsabilizarse de outras instalacións non menos importantes dentro desta finca, como son, por unha banda, o Centro de Investigación Forestal de Lourizán, que en 1984 foi transferido á Xunta de Galicia, cos departamentos de Silvicultura e Mellora, o de Protección Forestal e o Departamento de Ecosistemas. Por outra banda, o Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Lourizán, a Escola de Capataces, centro que imparte os ciclos de grao medio e superior de forestais. Precisamente nestes días, o alumnado da Escola de Capataces manifestouse públicamente porque están notando precariedade tanto nos recursos materiales como humanos. Tampouco foi fruto da casualidade que veciñas de Pontevedra, preocupadas de que a empresa ENCE poda apropiarse das instalacións e incluso dispoñer delas a cambio de asumir o custo económico da rehabilitación, se movilizasen o pasado luns, coincidindo coa xuntanza dos altos cargos da Xunta cos da Diputación. Así que se ENCE quere gañar o aprecio dos e das veciñas que se marche de Lourizán. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señor Moreira, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, esta moción do Partido Socialista, a verdade, o noso posicionamento creo que quede ben claro. Nós non estamos, como se deu a entender por algunha parte interesada de forma sesgada, non estamos en contra de que se lle dé un uso público. O que non queremos é vetar a posibilidade de que nun momento determinado como neste se poda recurrir á iniciativa privada para darlle un uso a este Pazo de Lourizán, sin que eso signifique en ningún momento que se perda a titularidade pública que ten que seguir sendo pública. É pública e seguirá sendo pública e nunca, en ningún momento se plantexou que a súa titularidade pasase a mans privadas. Isto creo que é importante que quede claro dende o principio. Señor Fernández, trátase de facer o que vostede, cando era concelleiro de Deportes, fixo con certas cousas. O se falábamos aquí o meu compañeiro, o señor Abeigón, da xestión e do uso do pabellón de Salcedo. Pois se lle deu a unha entidade privada, un club deportivo, pero é unha entidade privada, non é unha entidade pública. E como se fai no Pazo da Cultura, se buscan patrocinios de empresas privadas para poder axudar a financiar a actividade dun ente público. Non vexo nada de raro. É algo que vostedes fan noutros sitios onde gobernan, pero aquí parece que non lles gustan, porque se fora noutro sitio, estou convencido, se fora en Vigo, se tratase dunha inversión de Citroën, por poñer un exemplo, pois creo que non a súa presidenta da Diputación non poría ningún problema, pero como é Pontevedra, pois entonces aquí temos que cambiar. Mesmo nos chamou a atención ao posicionamento do vicepresidente da Diputación, o señor Mosquera, o cal cito expresamente para que se quere intervir por alusións o poida facer, pois nun primeiro momento dixo que non iba a poñer, ou polo menos foi o que entendemos, o que limos nos medios de comunicación, que non iba a poñer ningún impedimento á Diputación. A raíz deso se articula unha visita institucional e, cando se produce esa visita institucional, se cambia de parecer, supoño que porque lle deron no toque de atención na presidencia da Diputación, e iso, pois, o importante o pacto de Diputación, e deu marcha atrás. Creo que para dar marcha atrás teria que haber avisado antes e non molestar a outras administracións e provocar unha visita institucional que ao final sabían vostedes que non iba a chegar a ningún porto. Se nos acusa tamén de ser asentes comerciales dunha empresa. Hombre, creo que se fóramos asentes comerciales estaríamos despedidos de forma inmediata, porque non coñezo a ningún asente comercial que o que busque é sacarlle
sacarlle cartos para os veciños da súa cidade, sacarlle cartos á empresa da que é a xente comercial. Creo que a xente comercial é buscar negocio para esa empresa e aquí non se busca negocios. Todo o contrario, se busca un negocio positivo, un trato positivo pois para a veciñanza de Pontevedra e particularmente para unha propiedade, o Pazo de Lourizán, que está caéndose, que está totalmente degradada e que, desde logo, aí había uns proxectos importantes hai tempo de constituílo como a sede do Patronato Illas Atlánticas, eso, o famoso bipartito, pois non o cumpliu. Entón, esa era unha aposta que se fixo por parte dun goberno do Partido Popular, non se cumpliu, ahora se busca outra solución na que se consiguen fondos dunha empresa privada para un ben público para restauralo, e agora que se poñen os fondos, pois se di que non se queren os fondos. Pois terán que vostedes explicar esa situación. A todo isto se unen outra serie de cuestións na estrategia do BNG do PSOE, como montar unha plataforma na que forman parte pois entidades tan vinculadas co marisqueo en Pontevedra como é os mariscadores de Aldán. Curiosamente non está a Cofradía de Pescadores de Lourizán, que creo que sería de mariscadores de Lourizán, que sería máis vinculada ou máis interesada, pero, bueno, aparece tamén un colectivo dos Salnés, xa me dirán vostedes que ten que ver o Salnés con Lourizán, pero, bueno, isto é outra das estrategias do BNG de movilización, pero a nos o que nos preocupa é que aquí nos está falando de importante que é a situación do Pazo de Lourizán. Se quere desviar o punto de atención por outras vías, volver a falar dun tema de que se quere privatizar. Non se quere privatizar nada, senón que se queren buscar fondos privados para unha entidade pública. Isto é unha cousa que noutros países non chama atención. En Finlandia isto é completamente normal, pero aquí parece que chama a atención. Creo que deberían vostedes facer política máis sensata, pensar nos veciños de Pontevedra e, desde logo, agora o que agardo é que a Deputación diga ou faga unha aposta de onde saca os fondos para rehabilitar o Pazo de Lourizán. Nada máis e moitas gracias. Bueno, nos imos votar en contra desta iniciativa e pola nosa banda, nada máis. Moitas gracias. Moreira, moitas grazas. Señor Mosqueira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, estamos ante un asunto no que todo o mundo fala e fai interpretacións e a realidade é que non vou intentar describila con moito detalle porque se faría moi longo, non? Ben, o centro que estamos falando, a finca de Montero Ríos, en Lourizán, foi marcado no ano 43 pola Diputación para entregar ao Ministerio de Agricultura en aquel momento. O sexa que o papel da Diputación aí sempre foi mínimo e condicionado a unha finalidade que se fixo daquela. De feito, o primeiro convenio era por tempo indefinido, despois pasouse a 30 anos, supoño que por cuestións legais. Nese convenio, tanto xa no inicial, como no que houve no 84, cando se transferiu a Xunta, como no 91, como no 2000, no 2004, houve varios, pero todos eran ratificacións, correccións ou actualizacións do inicial. Quen tiña a obriga de manter expresamente citado todo a finca, pero expresamente a parte noble, o sea, o Pazo, era o Estado no seu momento e a Xunta posteriormente, non o fixo e obviamente a pesar de que en todos os convenios se volveu a insistir e se volveu a poñer, co cual digamos que o papel da Diputación foi sempre o que foi, o vivino moitas veces e sempre era o mismo, hai que modificar aquí un papel e firmalo porque hai que autorizar, pero nunca, porque non foi así de orixe, nunca foi un papel activo, digamos, porque estaba cedido. Pois para que se faga a corporación, existentes un exemplo, pois como, por exemplo, o edificio de Belas Artes. O edificio de Belas Artes é do Concello, ten a nuda propiedade, pero nada máis. Que non xestiona, que non arranxa, que lle fai as obras o que sea, pois é a universidade. Ten unha parte que ten restauración, o que sexa, que era unha nuda propiedade que no fondo é como si se carecera esa propiedade, salvo que no futuro se desafecte ao fin e tal. Ben, digo por deixar claros os términos. Entonces, creo que, digo porque se me meten declaracións e demais, ou unha traducción máis ou menos veraz das declaracións, creo que
a este grupo político, a este portavoz, nunca ninguén lle pode poñer en dúbida de que sempre, o sea, de maneira contundente, non íamos a participar dese famoso pacto ambiental ou dese, digamos, ese pacto que houbo xa antes da prórroga entre o PP e máis ENCE, que era a prórroga en Madrid se decidía, e aquí se intentaban raspar algunha pequena axuda. Creo que teño declaracións de moitos membros deste goberno, pero miñas en particular, de que darlle unha empresa 2.000 millóns a cambio de que deixe 5, 8 ou 10 é un negocio a conta da propiedade pública, neste caso o dominio público marítimo terrestre, francamente discutível, é o que significará, e algún día se sabrá, que eso sí que é un pelotazo, eso sí que é un favor a unha empresa, porque compraron a país en 2018 e agora se regalan miles de millóns de euros. Pois hubo ese pacto. Ben, entonces, claramente estaba posicionado en contra. Cando isto saeu, cando se asinou o convenio, obviamente, como comprenderá calquera, pois tanto a presidente da Diputación como quen fala, acordamos nos seus términos máis, digamos, gordos e máis finos a cal era o posicionamento. Vale? Polo tanto, afortunadamente, que podía ser, nunca houbo ningunha matiz nin discrepancia. E o que si houbo foi o seguinte: nós queríamos saber realmente o que había aí. Vale? Que había? E, polo tanto, tocounos, a presidenta dixo que quero ver que me traen a ver que hai. Eu dixen, por nós non vai haber problema na parte en que estábamos atados polo convenio, nada máis, na parte esa. Vale. E topamos nesa reunión con algo absolutamente extraordinario e que creo que é interesante que se escoite ou que se teña en conta. En primeiro lugar, o vicepresidente vai dicirnos ENCE non ten ningún interés. Vale. Non sei se era certo ou non, pero a verdade é que nos entregou este documento que sacou a prensa, este era un luns, sacou a prensa ENCE o sábado, a presa e correndo, co cual non había demasiado. E neste documento, o propio ENCE, en contra de todo o que dixo o PP, di o seguinte, se queren copia despois do di o seguinte: as actividades do centro, este centro tan fastuoso que iba a facer, contará inicialmente con 5 investigadores, que creo que xa os teñen, e 5 becarios, 5 bolseiros. Iso era todo o centro que se iba a montar ali. Documento de que nos pasou o vicepresidente. E, por se alguén ten dúbida do alcance do centro, pois exactamente un laboratorio I+D forestal cunha superficie aproximada de 20 metros cuadrados. Un laboratorio de desenvolvemento de novos produtos derivados de celulosa cunha superficie de outros 20 metros cuadrados. Un laboratorio de biorefinería cunha superficie de 20 metros cuadrados. Unha planta piloto que permite determinar, maravillas do reino animal, 40 metros cuadrados. A sala de reunións cunha superficie de 25 metros cuadrados e unha sala de conferencias para celebrar actos de difusión científica que, eso sí, tiña 220 metros cuadrados. Obviamente, para meter 100 metros cuadrados, que era todo o que para parecer, a ENCE sobralle sitio para todos lados para colocarlos. Ben, entonces, exactamente con que nos topamos? Co seguinte, con que non había tal proxecto, non existe tal proxecto, documentación de ENCE, repito, non existía tal proxecto, a Xunta non quere arranxar o Pazo, e entón busca nese acordo con ENCE a cambio de que? A cambio, claramente, de un patrocinio. O sea, que ENCE poida dicir que ten o Pazo para reunións, etc., o Pazo, e a cambio, pois, e ainda tiñan que acordalo e tramitalo, que non é tan fácil, pois, a cambio de ter aí nada, simplemente o que é a cuestión de representación. Ben, entón, en que consiste o problema? O problema é o seguinte, é dicir,
A Diputación, a Presidenta, yo dixo expresamente, a Diputación, como hai prórroga automática, ademais, non vai a denunciar ese convenio e a Xunta vai a seguir con el, porque sería absurdo botar ahora a Escola de Capataces, botar o Centro de Investigación de aí, aparte non naceu para eso, correcto? Entón, cal é o problema? O problema é que a Xunta tópase con que facer unha cesión dunha cesión non se pode facer. O sea, venos a pedir que a Diputación faga a ilegalidade de cederlle isto. O sea, que vai a necesitar ese permiso. Obviamente, a resposta foi non. O sea, non. En clave xenérica, se a Diputación, que foi o que acordáramos xa hai moitos meses, se a Diputación ten que ter algún papel activo en facer esta cesión, o sea, non. A Xunta, o que queira. O que queira. Bueno, esa foi a resposta. Por lo tanto, creemos que o que se ten que facer no Pazo de Lourizán, todos comprendemos que o Pazo de Lourizán ten un problema gravísimo, porque facer un centro ambiental detrás de Ence, caramba, é duro de cuidado, non? Cando era aquelo como era o Centro de Interpretación de Illas Atlánticas, poñelo xusto detrás de Ence del Nosa, non me extraña, que ao final fora un proxecto que se caíra, non? Ten ese problema grave, pero tampouco é nin tanto custe, nin tan imposible de seguir, verdad, para que a Xunta, que é o que ten na súa man, o faga. E máis, incluso se lle ofreceu, cousa que non saleu públicamente, se ofreceu a posibilidade de que a Diputación, a pesar de non ter nada que ver, podría colaborar en que se rehabilitara eso. Pero, bueno, non é o que se viña, non é o que viñan o vicepresidente e a conselleira, e, polo tanto, pois quedou como quedou. Non sei se quedou suficientemente claro, creo que o posicionamento é moi claro, e, curiosamente, a min recórdame moito, a memoria é interesante, o ano 2004, cando este goberno estaba aguantando unha presión monumental por aquele proxecto sectorial, resulta que de repente había dudas sobre o posicionamento deste goberno ou da miña persoa, da igual. É curioso que poidan saltar dúbidas ou que alguén queira saltar dúbidas sobre o posicionamento cando creo que foi suficientemente claro se é que se quere escoitar. O sea, con Ence, co Pacto Ambiental, nada de nada de nada. Coa Xunta para que atenda e colaborar o que queira. Creo que é bastante claro e as dúas cousas son certas e intentaremos que vayan adiante. Moitas gracias. Gracias, señor Mosqueira. Señora Rey, ten a palabra. Pois yo prefiero un edificio conservado e rehabilitado por unha empresa privada que un edificio abandonado e olvidado por todas as administraciones públicas. Además, si el problema es ENCE, en la moción debería hablar de ENCE. En cambio, habla de particulares o empresas privadas. Y si es una universidad privada la que ofrece un buen plan para rehabilitar ENCE, pues tampoco entiendo por qué le tenemos que decir que no. Y si es una empresa pública o semipública, aunque tenga capital, tampoco lo entiendo. Yo creo que a veces tenemos que olvidar esas luchas políticas y si queremos hablar de ENCE, pongamos ENCE en la moción y si queremos hacerla genérica, expliquemos el porqué. Moitas grazas, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A ver, señor Moreira, vostedes están claramente posicionados coa empresa, non só neste asunto, sino dende fai algún tempo, rompendo unha posición anterior do seu propio partido, incluso no Parlamento de Galicia. Están posicionados claramente a favor da empresa. Por lo tanto, por moito que tiren de argumentario, ningún comprende por que están vostedes a colaborar desa forma coa empresa, buscando o que é máis beneficioso para a empresa. Porque si se está caendo o Pazo de Lourizán, si ten problemas o Pazo de Lourizán, bueno, caendo en sentido figurado, evidentemente, será porque quen ten a responsabilidade de conservar o mantelo non o conserva e non mantén. E o convenio, as cláusulas do convenio son moi clariñas. É a Xunta de Galicia que ten que conservalo, que ten que mantelo. Non se poden botar balóns fora. Se se chegou a esa situación foi porque a Xunta de Galicia, que era quen tiña a obligación de conservar o mantelo, non a cumpliu. Por lo tanto, non se busquen agora alternativas.
Preocúpanos, señor Mosquera, o categórico da súa resposta cando fala da renovación do acordo coa Xunta de Galicia. Porque que quere dicir vostede cando afirma que a Deputación non vai a poñer problemas? Estalle dando carta blanca á Xunta para facer o que queira cunhas instalacións que forman parte do noso patrimonio cultural? Preocúpanos que vostede, que admite que tras a renovación da cesión a Xunta tería as mans libres para darlle o uso que estime conveniente, non poña limitacións a ese futuro uso eliminando a posibilidade de que Ence se faga co Pazo de Lourizán. Non dubidamos do seu posicionamento anti-Ence, por iso a nosa sorpresa. Por iso non podemos entender que razón pode levarlle a non despexar calquera sombra de dúbida, facendo chegar a maioría social da comarca que comparte con vostede o desexo de ver canto antes a ría libre do complexo Ence el Nosa. Isto di don Antón Masa, non nos dice do Partido Socialista. O sea, as dúbidas existen ou existiron, porque se crearon, porque vostede fixo declaracións moi ambiguas. Non é un problema que salga solo da cabeza dos socialistas. Antón Masa, que non é sospeitoso de ser votante do Partido Socialista, tamén expresa en unha carta aberta, o 17 de xaneiro deste ano, expresa as dúbidas sobre a súa posición. Porque, mire, a min, incluso o que vostede acaba de decir agora, tampouco me despexa todas as dúdas. Menos mal que a postura da Diputación vai por outro lado, porque vostede, supoño que inconscientemente, ou porque eu entendí mal, que tamén pode ser, non? Dá a entender que, como o proxecto é pequeniño, miren vostedes, si solo son 5 personas, solo son 5 becarios e tal, como o proxecto é pequeniño, non lle vamos a facer caso. Non, mire unha cousa, é que dá igual que o proxecto sea pequeniño, que sea de 3 follas ou de 300 folios, dá igual. Para nós, dá igual. Aí non se pode instalar Ence, non se lle pode consentir o uso de Ence, a Ence dese espacio, sean 3 folios, sean 5 traballadores ou sean 50. Entón, igual é que eu entendín mal, espero haber entendido mal e, evidentemente, eu me alegro de que vostede rectificase esa posición transmitida á cidadanía. Limítome a remitirlle ao que opina alguén que non é sospeitoso, como digo, de ser do Partido Socialista. Agradezcolle, evidentemente, que reflexionara sobre a súa postura anterior e que estea na postura que manifestou a presidenta da Diputación. Nada máis, moitas gracias. Señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra en primeiro lugar. Sí, un minuto, señor alcalde, non estamos en prime time, como dicen outros. Mire, o único que lle digo, señor Fernández, é que se olvide vostede o nome da empresa. Imagínese que outra empresa, unha empresa de Pontevedra, que ten un proxecto importante, que fan falta fondos para rehabilitar o Pazo, esa empresa pon os fondos. Vai dicir que non. Por iso lle digo que temos que evitar esa miopía, e vostede o que plantexa é que se vete calquera iniciativa privada. A mí me parece un error, sinceramente. O señor Mosquera di que a empresa non quere. Claro que non quere. Hombre, que empresa quere gastar cartos en Pontevedra? É normal que non queira. Por eso se negociou con ela para que invista en Pontevedra. Esa é unha das cousas, das contraprestacións que se piden despois de que Ence pode seguir aí tantos anos. Iso que buscamos, iso que se esperaba de vostedes hai moitos anos, pero nunca se conseguiu. Por eso a empresa non quere, porque non quere investir, pero nós, e o Goberno da Xunta, conseguiu que se poida investir en Pontevedra e se lle arrancou un compromiso moi importante para investir en Pontevedra. Por a nosa banda, nada máis, simplemente consideramos un erro ese posicionamento e, por tanto, imos votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, a mí me parece, Tino, con todo cariño, que como era aquelo, meu can pillou unha mosca, verdad? Creo que quedou ben claro que non quere entender, xa tuvemos outras parecidas aquí con outros rollos que si era, que si se pleiteaba, non se pleiteaba, o que sea. Creo que está clariño, se acaso, pregunte aos seus compañeiros que na Diputación quen foi máis claro en que se iba a prorrogar de maneira automática, non se iba a denunciar, foron os seus compañeros, xa digo, acordado entre todos. Se resulta que se quere coller unha parte do noso posicionamento do meu, cando hai outra moi clariña, bueno, cada un pode coller o que queira,
E se hai unha cesión, hai uns compromisos adquiridos, pois hai que respetalos e pois que desde, se poida interpretar ou querer interpretar. É curioso a interpretación. Eu, cando salimos ali ou cando tal, non houbo ninguén de ningún medio de comunicación, e hai algúns máis afín, menos afíns, outros a outros lados, o que sea, ningún malinterpretou o asunto. Ningún. É curiosísimo. O sea, outra cousa que sale o titular, máis exagerado, máis conciso, como a técnicas xornalísticas, que non vou criticar, que cada un fai a súa... Faltaría máis, e parte máis, creo que neste caso fixeron francamente ben, pero o que era as condicións, o que se estaba dicindo, ningún lle quedou ninguna dúbida de que o posicionamento era, de fondo, era clariño. Ahora, señor Moreira, sin reabrir debate, que o señor vicepresidente da Diputación dé usted a entender que perdeu o tempo, que fixemos vir a Diputación perdendo o tempo, ese era un dos obxectivos, porque que non é presentable é que non o mande pola prensa, e segundo, que entra a Diputación medio asalto, sin ninguna visita oficial. Sí, foi a Diputación varias veces, da roda de prensa, reuniuse con non sei que, demais, no local do PP, non sei que, e non viña para nada. Pois foi un avance. Se se logrou eso, se logramos eso, creo que foi un gran avance e dase por ben empregado, digamos, eses supostos malentendidos, para que nos quixo entender. Vamos, que o señor vicepresidente da Diputación entra na Diputación 3 ou 4 veces, vicepresidente da Xunta comandando a un grupo de alcaldes do PP e nunca teña ben vir en visita oficial, queda como feo, bastante feo. Bueno, xa superamos eso, para algo sirveu. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción. 7, 8. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 17. Apróbase por maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto número 12, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a actuación na Plaza da Constitución e no Paseo de Valle Inclán. Señor secretario, ten a palabra. Non xa dei, pois tenemos un día malo. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servicios ditaminou favorablemente por unanimidade a proposición. Moitas grazas, señor secretario. Señora Cañizares, ten a palabra. Sí. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Campo Longo é unha das zoas máis poboadas da cidade e a Praza da Constitución e o Paseo de Valle Inclán aglutinan a diario a vida escolar do barrio e o tempo de lecer das familias, así tamén como o paso de peóns que van cara aos edificios administrativos da Xunta de Galicia ou a parada de Fernández Ladreda. Un lugar de paso e de lecer que merece ter un bo tratamento e investimento por parte deste Concello que goberna para todos os veciños de Pontevedra e non soamente para os veciños que viven no quilómetro cero. A pesar dos múltiples proxectos que houbo sobre o parque, ningún proliferou e ningún chegou a completarse polo de agora. Observamos en la zona que temos múltiples arranxos e que necesitas a escultura, o monumento, a escultura, a Constitución que está no centro mesmo do parque, está chea de pintura, non posee unha zona de xogos infantís que teña randeiras adaptadas, como xa se quedaron outras mocións, outros acordos que aquí plenarios. Os aparatos de ximnasia para maiores que xa foron retirados, sin embargo, requiren de conservación e unha nova colocación, a fonte, o firme da praza, a iluminación, sobre todo. En canto ao Paseo de Valle Inclán, necesita non só de máis postes de luz, sobre todo na parte que dá a Escola Infantil Crespo Rivas e o CEP Campo Longo por seguridade, senón tamén necesita a reposición de lámpadas fundidas e arranxo do mobiliario urbano. E substitución, sobre todo, de lousas rotas para subsanar o perigo constante
de tropezos e de caídas. Por lo tanto, levamos ao Pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Goberno do Concello de Pontevedra a elaborar un plan urxente de actuación na zona e arranxar os desperfectos do parque mentras non sexa cometido dito plan. Moitas grazas. Grazas, señora Cañizares. Señor Bará, se non hai outra intervención. Señor Bará Torres, ten a palabra. Agora, sí, agradezo o estilo non catastrofista da súa proposta. Efectivamente, é unha zona central na cidade que entendemos que, en certa medida, é unha zona privilexiada porque ten amplos espazos verdes, zonas de lecer, moitos equipamentos públicos, pero todo é mellorable. En todo caso, eu creo que son as persoas que viven nesa contorna son persoas privilexiadas porque teñen moita calidade de vida na súa contorna. Iso non quere dicir que non haxa que facer melloras. De feito, xa retiramos os aparellos de ximnasia, que fan referencia aquí, fai 3 meses aproximadamente, por unha cuestión que estaban obsoletos, e, en segundo lugar, porque os estaban utilizando as crianzas con risco, non, para os accidentes que podía haber. Na fonte estamos facendo reformas e tamén, como xa se anunciou, estamos desenvolvendo un proxecto para crear unha gran área de show infantil que completaría ese triángulo de espazos de lecer infantil xunto con Barcelos e o Parque das Palmeiras e que imos, de alguma maneira, acordar coa veciñanza para que satisfaga un pouco todas as demandas. Por lo tanto, estamos na liña de mellorar a praza, agradecemos as súas achegas no sentido de que hai que corrixir algunhas deficiencias no alumeado e tamén nos pavimentos que se van facendo periódicamente, pero co tempo que temos aquí pois vanse deteriorando e, polo tanto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Bará. Por lo tanto, sometemos a votación o asunto. Votos en contra da moción ningún. Abstencións ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 13, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación do blog específico de información das áreas de deportes. Non sei que me vou dicir. Inserción desta na páxina web do Concello. Señor secretario, ten a palabra. Aí vai. A Comisión de Benestar, Cultura e Dinamización Sociocultural ditaminou favorablemente e por unanimidade a proposición. Abeigón ten a palabra. Muy brevemente, primeramente dar las gracias a todos los demás grupos políticos, Ciudadanos, Marea, Partido Socialista y Bloque, por votar a favor de la moción en la comisión y si alguno decide ahora cambiar su voto, pues le retiro el agradecimiento. Teniendo en cuenta la importancia que tienen las nuevas tecnologías de la información y de la comunicación en la difusión de todo tipo de noticias e informaciones y, en concreto, para quienes les interese las relacionadas con nuestro ayuntamiento en materia deportiva y teniendo en cuenta también que en el Instituto Municipal de Deportes se ha extinguido y con él la información deportiva en la web del Ayuntamiento, el Grupo Municipal del Partido Popular eleva al Pleno para su debate y aprobación la siguiente propuesta. Instar a la Junta de Gobierno de Pontevedra que desde el Servicio de Deportes de este Ayuntamiento se cree un blog específico del área de deportes o, por el contrario, se ponga toda la información deportiva a disposición de todos los ciudadanos en la página web del Ayuntamiento con el fin de que todos los pontevedreses que lo deseen puedan acceder utilizando las nuevas tecnologías a todos los contenidos de su interés relacionados con el deporte, estando estos permanentemente actualizados y acorde a los tiempos que nos ha tocado vivir. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Beigón. Hoxe vou non felicitar expresamente pola súa brevedade real e voulle dar a palabra tamén á señora Anxo Ribeiro, ou non? A Vicente, señor. No, señor Puentes está antes aquí, que eu estaba un pouco mal. Señor Puentes, ten a palabra. Ahora sí. Estamos conectados aí extrañamente.
non ia falar, o que pasa que pensaba que na comisión me abstivera e cando escoitei o dictame do secretario dime que non, que, en fin, que votei a favor, e para que non me retire o agradecemento o señor Abeigón, en todo caso, pois volverei a votar a favor, pero que quede claro que eu o que dixen na comisión e debe constar na acta é que nos gustaría algo máis avanzado que recuperar o blog, que se fixese creo que era o compromiso que tiña a concelleira, un apartado dentro da página web do Concello para a área de deportes, pois algo máis moderno e actual. Moitas gracias, señor Ponte. Señor García Legísima, ten a palabra. Xa está ben, bo día a todos e todas. É que interveño como como interior, concelleiro de interior, réximen de interior. Xa sei que o señor Abeigón, ao mellor, quería que intervira a señor Ribeira, pero é unha área que levou eu toda a maneira. E mire, vostede, imos de votar a favor, pero xa está cumplido. Que quere saber vostede do programa que temos nos próximos días? En deportes.pontevedra.eu, ou GAL, perdón, aí ten vostede información. Mércores 22 de febreiro, atletismo adaptado, campeonato galego. Mércores 1 de marzo, festivo. Mércores de domingo 5 de marzo, escalada, curso de iniciación, a 1, as 13 horas. Sábado 11 de marzo, orientación, campeonato galego. En fin, máis ou menos temos que melloralo, pero xa está. O único que ocorreu é que ao desaparecer o IMD, pois pasouse aquí, igual non se publicitou o suficiente, pero é deporte.pontevedra.gal. E aí ten vostede, estáse mellorando e vaise procurar, pois, próximamente, seguramente, facer unha web específica para deporte. Bueno, efectivamente, dimos do dedo e servimos aquí da axuda de Alberto Oubiña, que me buscara isto, porque o meu dedo está torcido por cousas que sabe o señor Domínguez, podía dicir a que se debe, o que teña algún dedo torcido. Agradezo ao señor Oubiña que me fixera a xestión de localizar. Moitas grazas, señor García Legísima. Señor Abeigón, moi brevemente. Muchas gracias, señor alcalde. Acepto la propuesta del señor Puentes y, señor Legísima, para serle sincero, no le entendí nada. He intentado ponerle el máximo interés y lo que deduzco es por el lenguaje no verbal. Es usted un hombre tremendamente expresivo y, bueno, en cualquier caso, me llama la atención que siguen relegando a la concejala de deportes. Y es cierto que hay un blog, pero ese blog fue a raíz de nuestra moción. Ustedes, si se están refiriendo a esa chapuza, dado que incluso si se fija en el apartado de documentos, aún siguen los estatutos del Instituto Municipal de Deportes y además, curiosamente, los han puesto en gallego, pues se darán cuenta que es un blog receso, perdón, en castellano, perdón, se darán cuenta que es un blog receso en su totalidad. Incluso, si leen alguna noticia, por ejemplo, pues donde pone 120 deportistas competirán na primeira xornada da Liga Galega de Fútbol Sala Deporte Adaptado, e a la parte de abajo pone publicado un Wicago por Instituto Municipal de Deportes. Bueno, esto está en inglés, Wicago, que suena así medio tal. Y así pasa con todas las noticias. Publicado por el Instituto Municipal de Deportes, publicado por el Instituto Municipal de Deportes. Con lo cual, pues repito, esto es un blog receso, y creemos que Pontevedra pues, merece una web o un blog moderno, interactivo, ágil y actualizado. Y nada más, esto es todo. Muchas gracias. Esto é complicado, de verdad, hay que tener unha paciencia. Vamos a votar entonces esta proposta do blog receso. Non sabemos se é receso, se é dai pouco, porque puxémolo a partir de que usted presentou a demanda, pero agora resulta que é receso. Isto é complicado. Bueno, vale, sí, pero se estaba antes non é da hora. Sometemos a votación votos en contra da proposta, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto de mocións urxentes, que agardamos que non haxa ningún, porque xa houve varias. Apartado de control e seguimento do goberno local.
Punto 14. Coñecemento, resolucións e decretos. Algunha intervención? 15. Toma de coñecemento do escrito do Conselleiro de Sanidade en relación ao acordo pleno do Concello de 21/11 relativo á dotación de desfibriladores ás instalacións deportivas e outros edificios municipais. Non hai intervencións en este punto. Dación de conta do expediente de modificación de crédito. Algunha? Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Rápidamente voy a referirme a los siguientes puntos en una misma intervención. Venir aquí a presentar estos resultados es para que a alguno le caiga la cara de vergüenza. Señor Lores, esto no es una empresa que tiene que dar beneficios. Esto es una entidad pública que tiene que dedicarse a la gestión. Y, desde luego, ustedes hacen cualquier cosa menos gestionar. Hoy los comunistas se alegran del superávit. Cosas veredes, amigo Sancho. Debe ser que alguno de sus concejales ya se dedican a otros menesteres y tiene muy olvidada nuestra ciudad. Presentar un superávit de 5,4 millones de euros significa que han sustraído a cada pontevedrés casi 70 euros de su bolsillo para no hacer nada. Presentar un superávit de 5,4 millones de euros significa que no han sido capaces de cumplir sus propios pronósticos. Significa que pueden reducir los impuestos. Es más, pueden suspender la viñeta, que no pasaría absolutamente nada, no gastarían más. Hace unas semanas oíamos con asombro al señor González Carballo quejarse de lo difícil que era hacer una inversión financieramente sostenible, que la legislación era complejísima, que había que hacer muchos papeles, y ahora nos dice que los 5,4 millones de euros van destinados a inversión financieramente sostenible. Felicidades, ha llegado a esa conclusión. ¿Cuál fue la última gran obra que hizo este gobierno? Viven de rentas. Lo hicieron moderadamente bien cuando tenían ganas y fuerza, pero ahora carecen de una y de otra. Se han acomodado en el sofá, se han dormido en los laureles y se dedican a vivir de rentas. No hay ninguna obra importante en los últimos años para la ciudad que haya sido acometida por el Concello. Por cierto, el Concello con el gasto social de los más bajos de España. En las reuniones que tuvimos nos dijeron que era imposible bajar 1 millón de euros el IBI, pero si no son capaces de ejecutar sus obras. Se dedican a anunciar obras, una tras otra. El parque de Médico Ballina debería estar hecho, no está. El skatepark debería estar hecho, no está. Campos de fútbol que se anuncian una y otra vez. Tienen la capacidad de engañar a los ciudadanos de una forma incontestable, la capacidad de decir lo mismo varias veces y que parezca distinto. Pero los hechos y no las palabras son los que valen. Y sus hechos son que sus concejales se dedican a otra cosa que no son Pontevedra. Tienen en mente otros sitios que no es nuestra ciudad. Y hoy nos traen ni más ni menos que 9 modificaciones de crédito, algo que es absolutamente inusual. Pero claro, viendo los presupuestos que presenten, lo mínimo que hay que hacer es enmendarlos una y otra vez. Eso sí, ahora tienen compañeros de viaje. Los que se insultaban sin rubor en el pasillo se han enamorado. Ya se saben, del amor al odio hay un paso. Muchas gracias. Señor González Carballo. Ahora, estamos. E alégrome de que o deixaran falar aquí no pleno e que non deixaran falar na roda de prensa. Moitas gracias. Este punto cal era? Porque dixo que iba en general. En general. Bien. Por lo tanto, pasamos logo do 16, pasamos po 17, dación de conta de estado de execución de ingresos e gastos, dación de conta de información suministrada ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas e dación de conta dos listados que fai referencia á Lei 4, artigo 4 da Lei 15 de 2010 sobre a... se establecen medidas sobre a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao cuarto trimestre. Pasamos ao punto número 20, preguntas. Algúna pregunta? Primeiro a señora Teso. Levantou máis rápido. Señora Teso, ten a palabra. Debido ao apellido. No. Vamos alá. Señora Teso, ten a palabra. Grazas. É unha pregunta rapidiña. Referente ás numerosas necesidades que presentaba a parroquia de Mourente, que presentamos esta pregunta no mes de outubro, no pleno de outubro,
e para saber se vostedes tomaron xa algunha medida para arranxar eses problemas ou non. Moitas grazas. Xa está. Contesta en comisión o señor Oubiña. Outra pregunta ou damos a palabra ao señor Abal? Señor Abal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Simplemente preguntar en qué estado se encuentra la implantación de la renta social municipal, que fue uno de los acuerdos por los que Marea se abstuvo en los presupuestos y que aquí en pleno se anunció que se incorporaban a los presupuestos. Nada más. Señor González Carballo, que estuvo no... Evoluciona favorablemente. E pasamos ao apartado de ruegos. ¿Algún rogo? ¿No hai rogos? Ah, sí. Levantou a man máis rápido o señor Rei. De alfabético. Me da igual. Non, está apagado. Vale. Ben, bueno, xa brevemente. O orzamento do 17 inclúe unha partida de 245.000 euros para festas anuais e enumera reis, entroido, cabazas, maios e outros. Aínda que ese outros en concreto, que desde logo é ben concreto, é o de cabazas. Segundo as nosas noticias, deixou de celebrarse esta festa no 2011. Este goberno organizou unha durante 12 edicións baixo a denominación de Feira e Festa das Cabazas na Praza de Curros Enríquez, e mesmo algún ano con extensión aos soportais. É unha festa recuperada a finais dos anos 70 pola Asociación Cultural Amigos da Cultura, que tamén recuperara a Festa dos Maios con apoios como da concelleira Daría González, e posteriormente converteuse nunha referencia máis do calendario festivo local, aínda que a partir do ano 2000, cando é adoptada e recuperada plenamente con orzamento, organización e persistencia anual. O día que se celebraba era tradicionalmente o 25 de marzo, sempre coincidente co Día da Anunciación, máis tanto por parte de Amigos da Cultura como do Concello pasou a organizarse no sábado máis achegado á data tradicional. Antes de todo isto, a Feira das Cabazas era unha das celebracións máis famosas da cidade de Pontevedra e organizábase na parroquia de Santa María do Camiño, sempre na praza aberta fronte á igrexa do mesmo nome que a actual Praza dos Nenos. E máis tamén, por extensión, chegaba a Praza da Peregrina. A prensa pontevedresa de finais do século XIX recolleu reportaxes en lingua galega sobre esta feira e festa, acompañadas de fotografías, e a maiores da obra de importantes fotógrafos da cidade tamén se conservan testemunhos gráficos como o que plasmou o debuxante Agustín Portela nos anos 50. Rogamos que se estude a recuperación desta festa. Recollemos o rogo en toda a súa extensión. Señora Beigón. Gracias nuevamente, señor alcalde. En el pleno del mes pasado le hice un ruego que estaba respaldado por escritos de varias comunidades de vecinos de la calle Castelao, concretamente de los portales 1, 3, 5 y 6 que tengo aquí, en el que se reclamaba exactamente que por favor diese la orden oportuna para reponer los contenedores de basura que se habían retirado de la citada calle, ya que su falta provoca en los vecinos de la zona que tengan que ir buscando por las calles colindantes un contenedor que no esté lleno para depositar sus bolsas. Dado que a día de hoy no se han repuesto, el ruego que le hago hoy es para que, por favor, se atienda al ruego del mes pasado. Muchas gracias. Efectivamente, moitas gracias, señora Beigón. Se non hai máis rogos e preguntas, levanta a sesión. Boa tarde a todos e a todas. Hostia, sí, señor.